Nada, moitísimas gracias a todos por acompañarnos esta tarde. Para, bueno, nesta primeira xornada de vivenda que organizamos dentro do Colexio de Arquitectos de Galicia. Especial agradecemento a Iago Lestegás, o concelleiro de Urbanismo do Concello de Santiago de Compostela, e tamén a Heriberto García Porto, que, inda que hoxe está como poñente, é o director xeral de Vivenda da Xunta de Galicia. Debo comenzar explicando o sentido desta primeira xornada na que trataremos de sentar as bases dun problema de enorme envergadura e que na nosa opinión o noso colectivo estivo un pouco ao marxe de maneira puntual, como un máis dos múltiples axentes, que en gran medida é como ten que estar, pero sen negar esa pluralidade de opinións, nós entendemos que a arquitectura ten, dende hai moitos anos, un dos seus principais focos de traballo na vivenda. E gustaríanos, dende o Colexio de Arquitectos, recuperar ese papel. Porque foi a vivenda a que nos leva preocupando séculos, non? Foi a vivenda que, dende o século XVIII, nos preocupaba por temas de salubridade, no século XIX preocupábanos máis pola forma de construir esas cidades xardín, esas novas espacios residenciais nas aforas das cidades, nos que os modos de transporte, os novos sistemas de comunicación empezaron xa a definir as cidades nas que vivíamos. No século XX, aqueles propostas de vivenda colectiva, aquelas respostas, especialmente despois das guerras, permitiron que moitos arquitectos e moitos urbanistas exploraran novos xeitos de ocupar o territorio, novos xeitos de facer cidade e novos xeitos de habitar, non? En España quizáis non temos tan bons exemplos desas prácticas, pero dende logo existen máis de un que sí que demostran o interés e a trascendencia de propostas de vivenda pública, de propostas de urbanismo colectivo dende a administración, non? Probablemente os excesos da crisis inmobiliaria lastraron moito o noso colectivo, polo menos neste pouco tempo que levo como decano, de apenas 5 ou 6 meses, téñome enfrentado a moitas visións críticas do papel que xogamos nun momento determinado bueno, do desenvolvemento económico deste país. Parece que o que facíamos os arquitectos, casi como artífices, non sei, pero seguro que como cómplices dun urbanismo excesivo, dunha serie de debates nos que éramos parte necesaria para o seu desenvolvemento, lastrou moito a nosa, bueno, o que sería un debate disciplinar, un debate morfolóxico, un debate sobre a forma na que habitamos, un debate sobre a tipoloxía de vivenda. Todo eso foi pasando a un segundo plano e os debates convertíronse en debates políticos, en debates económicos, e o papel dos arquitectos, o papel da arquitectura, cada vez foi máis relegado. O que pretende esta xornada é iniciar, de algunha maneira, un camiño de reivindicación do traballo técnico, do traballo máis riguroso, por decirlo dun xeito claro, é dicir, pensamos que son tempos de consensos necesarios para executar un planeamento urbanístico, que non se pode mudar de idea cada pouco, que temos que ter unha estrategia a longo prazo, que temos que ser capaces de saber cara a onde camiñamos e como podemos explorar tipoloxías residenciais novas, tipoloxías que den resposta aos novos xeitos de habitar que temos hoxe na nosa sociedade. Só a través desta visión e debate poderemos deixar de ter esa visión, como decía, cortoplacista e marcar uns horizontes que nos permitan albiscar solucións que polo de agora non parecen doadas, a pesar dos esforzos de todas as administracións en Galicia e fora dela. Dende o Colexio de Arquitectos queremos estar sempre presentes, queremos estar novamente presentes. Entendemos que o noso papel ten que ser axudar as administracións. Así o estamos intentando facer agora co IGVS, coa Consellería de Medio Ambiente en especial, buscar a maneira na que poidamos contribuir a elaborar mellores normas, a difundilas, a que eses programas de axudas, esa cantidade de fondos europeos dos que escoitamos falar a miúdo cheguen á maior parte da poboación, explicalo dende unha posición moi responsable, dende unha capacidade técnica que exixe que os nosos colexiados e colexiadas estean formados, estean preparados para dar unha boa resposta a toda a sociedade. Por iso tamén, de algún xeito, queríamos aproveitar esta primeira xornada para comenzar a expoñer o interese, comentaba outro día co director xeral, de que puidéramos desenvolver plans de vivenda nalgúns municipios de Galicia. Entendemos que é importante trasladar, cambiar un pouco a escala, baixar a escala un pouco máis o territorio para entender, polo menos naqueles concellos probablemente maiores de 5.000 ou 10.000 habitantes, probablemente 5.000, que se poidan facer análisis en profundidade das necesidades, das particularidades e das oportunidades que pode ter cada un dos municipios para desenvolver programas de vivenda propios nos que a proximidade marque precisamente esas diferencias, que non teñamos que pensamos que é un erro xeral que estamos a cometer en moitos niveis de planeamento, en moitos niveis de planificación urbana, solucións máxicas que se poidan aplicar a todo o territorio. Hai particularidades en cada vila, hai particulares en cada pobo, e o que queremos é poder desenvolver políticas acordes a cada un destes lugares. Así que hoxe comenzamos coa visión dende a Administración, que lle agradecemos especialmente a Heriberto a súa presenza. Lamentamos, e teño que aclararlo, que inicialmente ata hai pouco na estrutura preliminar había un representante do Ministerio de Vivenda, pero os cambios de goberno fixeron que decaera a última semana o presidente do SEPES, que era o que nos iba a acompañar nestas xornadas, que foi cesado. Entón, quédanos todavía unha pata que a Administración Estatal, que tamén sería para a seguinte convocatoria, gustaríanos escoitar cales son eses programas, eses planteamentos, pero que neste momento van a quedar todos na man de Heriberto para explicarnos dende a Xunta de Galicia cales son os programas que se están a desenvolver e despois darlle a palabra a Sebastián Jornet, que a verdade é que apenas nos coñecimos hai un mes, falábamos antes na comida, pero escoitando no Foro Urbano de Granada a súa visión onde o urbanismo era o mellor xeito de planificar a vivenda, para min pareceume que era moi oportuno para a situación que temos en Galicia. Tiñamos que empezar a traballar dende aí, tiñamos que empezar a traballar dende a planificación e compartirnos hoxe, porque de alguma maneira, Sebas, casi eres o ideólogo desta xornada a partir desas conversas, poder sacar solucións que nos permitan ver que se está facendo noutros lugares. Hoxe é unha primeira xornada de diagnose, de escoitar outros axentes chave, que aos que teño que agradecer tamén a súa presencia hoxe aquí, porque queremos, dende o principio, que isto sexa un espazo plural, que nos poidamos escoitar a todos os que teñen algo que decir no problema da vivenda, e nós, dende, como decía antes, dunha visión técnica, dunha visión responsable, poder ofrecer esas solucións que hoxe en día, como urbanistas e como arquitectos e arquitectas, vemos que nos demanda a sociedade para intentar resolver esta crise de vivenda. Así que, sen máis, doulle a palabra a Iago e agradézovos a todos a presencia hoxe aquí. Grazas. Grazas, Luciano. Boa tarde, moitas grazas ao Colexio de Arquitectos por organizar este encontro sobre unha cuestión que con certeza constitúe un dos grandes desafíos globais do século XXI, non únicamente aquí, pero a nivel global, a nivel internacional, que é a cuestión da vivenda. Segundo a ONU Habitat, a quinta parte da poboación mundial carece hoxe dunha morada axeitada, e 1.000 millóns de persoas viven en asentamentos informais, asentamentos precarios, barrios marxinais, non? Como lles queiramos chamar. E, por tanto, non hai dúbida da nosa situación privilexiada nun contexto global, e non obstante somos plenamente conscientes, probablemente todas as persoas que hoxe estamos aquí, de que a sociedade galega afronta unha serie de problemáticas moi importantes en materia de vivenda que temos que abordar. Unha das cuestións que máis preocupan e que máis nos deben ocupar actualmente en materia habitacional as administracións públicas é o encarecemento e a escaseza de vivenda en réxime de alugueiro. Segundo os resultados da enquisa estrutural a fogares que se fixo en 2020, que fixo o Instituto Galego de Estatística, os gastos totais da vivenda supoñen unha carga pesada para o 54% dos inquilinos galegos. Aquí, no noso municipio, en Santiago de Compostela, a oferta de vivenda en alugueiro é claramente insuficiente, non consigue satisfacer a demanda e isto evidentemente está a provocar tensións moi notables no mercado residencial deste concello, igual que acontece noutros concellos do país. Todo o mundo é consciente do elevados que son os prezos e do reducida que é a oferta. Segundo o Observatorio de Vivenda de Galicia, entre 2014 e 2023, nos últimos 9 anos, o prezo medio do alugueiro en Santiago de Compostela medrou un 37,7%. Subeu de 390,7 euros a 538,1 euros. E non é só un problema cuantitativo, como todo o mundo sabe, tamén é un problema cualitativo, porque as poucas vivendas que se lles ofrecen a certos colectivos, o estudantado, por exemplo, teñen en numerosos casos moitas eivas, moitas deficiencias. Detrás desta situación hai numerosos factores, e un deles, sen dúbida, é a hotelización do parque residencial impulsada pola aparición, pola popularización de plataformas dixitais, como por exemplo a máis coñecida Airbnb. En cidades como a nosa, en cidades turísticas ou turistificadas, e sobre todo en certos barrios, o avance do uso turístico sobre o tecido residencial reduce a oferta de aloxamento permanente e alimenta, lóxicamente, a escalada de prezos. Por tanto, ten que ser unha prioridade para as administracións públicas garantir que as vivendas señan exactamente iso, vivendas, e non hoteis. Por outra banda, o parque residencial galego necesita axustes que o adapten ás novas necesidades derivadas da situación demográfica da nosa sociedade, das novas formas de convivencia ou da cada vez máis borrosa separación entre espazo doméstico e espazo laboral. O 48% das vivendas galegas teñen entre 20 e 49 anos de antigüidade. Isto significa que a metade do noso parque residencial foi creado nas tres últimas décadas do século pasado, nos 70, nos 80 e nos 90. Un período, sobre todo a primeira parte del, caracterizado polo escaso coidado por cuestións esenciais para o benestar doméstico como a ventilación, a climatización, o illamento, etc. Ademais, a distribución clásica das nosas vivendas, das vivendas galegas, quedou obsoleta porque os fogares son cada vez máis heteroxéneos, cada vez máis cambiantes, e por iso necesitamos tamén vivendas máis flexibles que os usuarios poidan adaptar facilmente ás súas necesidades. Sabemos, ademais, que as condicións das vivendas varían moito en función da renda dos fogares que as habitan, lóxicamente. Por exemplo, o 56% dos fogares galegos con ingresos mensuais de entre 600 e 1000 euros teñen calefacción instalada, contra o 85% dos que gañan máis de 2000. Entendemos que a nosa prioridade ten que ser recuperar o parque residencial que xa existe. Na nosa cidade, nas nosas cidades en xeral, existen moitas vivendas que hoxe están infrautilizadas. Entendemos que os esforzos e os recursos públicos teñen que dedicarse a melloralo, a axeitalo, adaptalo ás novas exixencias e os desafíos da sociedade do século XXI. No municipio de Santiago de Compostela, por exemplo, segundo os datos do censo de 2021, hai 6.198 vivendas baleiras, o 10,9% do parque residencial. Entendemos que para garantir o efectivo cumprimento do dereito a unha vivenda digna é imprescindible ampliar o parque residencial de titularidade pública. E nos lugares, como o noso, onde existe un amplo patrimonio inmobiliario desaproveitado, consideramos que hai que facelo preferentemente a través da rehabilitación do que xa está construído, do que xa existe, do que xa temos feito. Nos últimos anos constatouse o fracaso dunha política en materia habitacional que durante décadas se centrou na produción de vivenda protexida a prezos por baixo do valor de mercado, pero en propiedade. As administracións públicas debemos poñer en marcha medidas diferentes e utilizar ferramentas diferentes que produzan finalmente resultados tamén diferentes. Estou seguro de que ao longo da tarde de hoxe poderemos escoitar e compartir ideas moi interesantes neste sentido. Grazas. Moitas gracias. Como decía, para non perder máis tempo, o que é importante hoxe é as intervencións dos poñentes, invitar a Heriberto e a continuación a Sebastián Jorné a participar na mesa. Bueno, boas tardes a todos. Bueno, antes de nada, agradecer ao Colexio Oficial de Arquitectos a oportunidade de, pois, intervir nesta xornada que, bueno, pois ten por título "A crise da vivenda" e que, bueno, pois que efectivamente a oportunidade de participar e expoñer cales son as líneas de actuación que está a desenvolver a Xunta e, se é posible, participar na reflexión que se poda producir sobre esta cuestión. Eu vou un pouco a centrar cal é o marco das políticas públicas de vivenda que está exercendo a Comunidade Autónoma na Comunidade Autónoma en Galicia. Este marco das políticas de vivenda desenvólvese dende un intento de participación colectiva de todos os axentes implicados no sector. E para elo se traza estrategia a través do que se chama o Pacto de Vivenda de Galicia 2021-2025, que engancha, engarza con o horizonte 2030 das líneas estratégicas globais da Xunta de Galicia. Neste pacto de vivenda se recollen pois, os programas e normativas lóxicamente propias da Comunidade Autónoma, as programas que veñen do plan de vivenda estatal, que fixa tamén unha serie de programas, inda que require o cofinanciamento das comunidades autónomas, en no caso de Galicia, como prácticamente todas, do 30% da aportación de fondos, e, extraordinariamente, tamén dos fondos europeos de recuperación a executar no período 2021-2026, dos que en nestos momentos temos postos a disposición en execución pois, preto de 255 millóns de euros, con un cofinanciamento por parte da Comunidade Autónoma de 90 millóns de euros. E, fora do pacto de vivenda, pois, efectivamente, unha incertidume que se abre coa Lei 12-2023 polo direito á vivenda a nivel estatal. En ese sentido, este pacto de vivenda foi aprobado por unanimidade por todas as entidades que tedes aí, no que participou, lóxicamente, tamén activamente o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia. Entre todos deseñamos cales son as líneas estratégicas que se deben aplicar na comunidade autónoma aos diferentes programas e foi aprobado en xaneiro do ano 2021, logo dun traballo de prácticamente un ano ao longo de todo o ano 2020, e foi aprobado definitivamente, xa digo, en xaneiro de 2021. O pacto estrutúrase en catro líneas: liña de acceso a vivenda, en catro líneas con 41 accións, que son as que se están a desenvolver: liña de acceso a vivenda, liña de rehabilitación, regeneración e renovación urbana, liña de desenvolvemento de solo residencial e outras medidas en materia de vivenda e de rehabilitación. Bueno, sin intentar ser moi denso, vou utilizar cada unha das líneas deste pacto para, pois, explicar someramente cales son os programas que poden ter unha maior incidencia na actualidade e plantexar, se é posible, pois, tamén algún tipo de reflexión sobre os mesmos. Non? Certo que en este momento decimos que hai unha realidade de dificultade clara de acceso á vivenda, tanto da vivenda en propiedade, que non hai que excluir a libre decisión de moita xente que quere acceder á vivenda en propiedade, pode, e polo tanto tamén debe de contar con algún tipo, no seu caso, de incentivos e apoios públicos, e, lóxicamente, tamén co o acceso á vivenda en aluguer. Efectivamente, é necesario seguir potenciando a intervención directa da Administración pública en materia de promoción pública de vivenda. É de impulso, lóxicamente, de participación do que agora nos permanentemente repetimos, a colaboración pública-privada, que é, polo tanto, impulsar a participación dos promotores privados e das cooperativas no desenvolvemento de vivenda protexida que é destinada a aquelas persoas que teñen unha maior dificultade de acceso ao mercado libre. En ese sentido, é certo, e isto máis alá das medidas que aí están recollidas no pacto, é certo que, efectivamente, a crisis financiera do ano 2008-2009, que tuvo unha repercusión perfectamente clarísima no sector inmobiliario, non solamente dende o punto de vista da participación privada do sector inmobiliario, sino das propias administracións públicas. E fixo, ademais, o produxo un cambio de sistema que non quero dicir que seña exitoso o que se viña producindo hasta ese momento, pero que viña resolvendo moitos problemas. Con unha produción e unha dinámica de produción de vivenda protexida, de desenvolvemento do suelo residencial para vivenda protexida, de promoción e desenvolvemento de promoción pública que estaba, lóxicamente, cos seus defectos, que deberían de irse corrixindo co paso do tempo, pero se produxo un corte, pois podemos decir que prácticamente no ano 2010, que rompeu a dinámica de funcionamento e de desenvolvemento das intervencións en materia de vivenda protexida a nivel estatal. Decíamos, vamos a ver, é importante señalar cales son tamén as competencias de cada administración no desenvolvemento da vivenda ou na intervención nas políticas de vivenda. O Estado ten claramente unha competencia que é unha competencia básica de alguna forma, de fixar as líneas generales da política económica, en no que eso incide en materia de vivenda, pode e debe de intervir en eso. E é no que interviña ata ese momento, fixando a través dos plans estatales de vivenda unhas dinámicas fundamentalmente de financiamento, de fomentar a participación público-privada, de fomentar o desenvolvemento de suelo para vivenda protexida coa intervención de promotores e instrumentos de financiamento e co desenvolvemento tamén de vivenda protexida. Eso se interrumpiu bruscamente no ano 2010 e, lóxicamente, hubo unha sequía absoluta de produción de vivenda protexida que, pois, desas tempestades estos lodos, non? Efectivamente, volver a arrancar outra vez con esa dinámica que xa digo que non sexa un sistema que fora perfecto, pero que viña ensayado durante décadas e que viña a cubrir unhas necesidades importantes dun sector moi importante da población, con producións de miles e miles de vivendas protegidas, máis alá de que foran en compraventa ou en alugamento, que sería tema para reflexionar, ou da duración dos períodos de protección, que sería outra cuestión a reflexionar. Lóxicamente, ahora estamos tomando outra vez resuello para volver outra vez a inventar medidas ou plantexamentos que en parte estaban moi, moi ensayados, e, ademais, pois logo veremos, dentro da perspectiva da Comunidade Autónoma de Galicia, ademais con interferencia de competencias. O Estado pasa de ter un papel claro de competencia básica, como xa digo, en fixación desas líneas básicas da política económica, a querer intervir nas competencias das comunidades autónomas, que é quen ten as competencias exclusivas en materia de vivenda. E non debemos olvidar tampouco as competencias propias das administracións locais, que tamén un axente importante para o impulso e promoción de vivenda protexida e de vivenda pública e, lóxicamente, para o desenvolvemento de suelo residencial, claramente, dende o punto de vista de desenvolvemento urbanístico. Máis alá tamén desta promoción, bueno, quizás xa para enlazar con esta promoción pública, bueno, ou, a continuación, lóxicamente, da promoción pública de vivenda protexida, hai que seguir tamén apoiando con axudas, e ademais isto pretende atender a situacións máis circunstanciais, non atender esa demanda estrutural, senón atender as situacións de necesidade inmediata, con axudas para adquisición, axudas para alugueiro e, lóxicamente, un capítulo específico que é para a prevención da exclusión residencial para aquelas persoas que se encontran en unha situación de especial vulnerabilidade. En ese sentido, no que se refire a vivenda de promoción pública, na Comunidade Autónoma de Galicia, entre o ano 2009 e ano 2023, se promoveron 2.403 vivendas novas e se axudicaron de segunda adxudicación outras 2.281. É dicir, estamos a falar de prácticamente 4.600, 700 vivendas. Isto, lóxicamente, non é unha dinámica de produción de vivenda pública adecuada. Lóxicamente, os mesmos esforzos e restriccións económicas que tuvo o sector privado os tuvemos todas as administracións, e, polo tanto, é o que me refería, que hai que volver a recuperar o impulso para a promoción e construcción desta vivenda pública, é no que estamos en este momento. Temos en este momento en execución 719 vivendas de promoción pública, as que hai que incorporar outra forma de produción de vivenda pública que provén da rehabilitación. Estamos a intervir, logo veremos, en conxuntos históricos, adquirindo e rehabilitando vivenda, e toda ela destinamos a vivenda pública, donde estamos en este momento con execución de 146 vivendas. Por lo tanto, en diferentes fases de execución, aproximadamente en torno ás 870 vivendas aproximadamente. Pero hai que adoptar tamén medidas normativas e criterios de intervención. En ese sentido, É certo que unha das discusións é as duracións dos períodos de protección dos parques públicos. Tradicionalmente eran de 30 anos, na Comunidade Autónoma, bueno, en algunhas comunidades son indefinidos ou siguen mantendo os 30 anos, na Comunidade Autónoma de Galicia acabamos de incrementar esta duración do parque a 50 anos e sempre que señan alugamento un parque é unha duración indefinida. Lóxicamente, facilitar o acceso a través de precios bonificados, con impulso da adxudicación en alugueiro e, ademais, cunha adaptación da configuración das vivendas ao perfil dos demandantes do rexistro. É dicir, sí que é certo que é importante analizar ou buscar novas tipoloxías construtivas, pero sin perder o horizonte primordial, que o horizonte primordial é dar acceso á vivenda a aqueles que están inscritos no rexistro que teñen unha necesidade clara de vivenda. Temos, lóxicamente, claramente cal é a tipoloxía das persoas que se atopan inscritos en función das súas edades, da súa composición familiar, das súas necesidades, e, polo tanto, o que pretendemos é que as promocións de vivenda promoción pública vayan dirixidas e orientadas para cubrir maioritariamente esa demanda e con un criterio de deseño básico. Si pretendemos cubrir e bonificar precios de alugamento, lóxicamente temos que reducir os consumos de mantenimento de tal forma que non pase como pasaba na situación que os propios consumos de mantenimento da vivenda superaban o precio de alugamento o precio do alugamento en pública. Por lo tanto, criterios básicos de deseño, xa digo, adaptación ao perfil dos demandantes e costes de mantenimento limitados. E, por suposto, sin deixar de buscar impulso de proxectos piloto, como pode ser modelos de vivendas interxeracionais, como os que se desenvolveron en As Pontes, en Ferrol, en Vilagarcía, outros modelos con desigual éxito, hai que recoñecelo, vivendas, lóxicamente, para mozos, construccións de vivenda modular ou industrializada ou o impulso da construcción, lóxicamente, en madeira. E tamén, como non, o impulsar a participación dos concellos na promoción pública de vivenda. Referíase Luciano na necesidade de que os concellos podan elaborar ou non plans específicos de vivenda. Eu podo coincidir en que pode ser efectivamente necesario, pero sí que é certo que o que non se pode, é dicir, é necesario unha implicación clara dos concellos no desenvolvemento tamén de actuacións propias en materia de vivenda pública e de impulso da vivenda protexida. Non é frecuente na Comunidade Autónoma de Galicia, ao contrario do que pasa en gran parte do resto de España, donde moitas das cidades de tamaño medio ou grande teñen empresas municipais de vivenda que se dedican a complementar as actuacións que realizan as propias comunidades autónomas. Pero tamén hai que impulsar a vivenda protexida, esa colaboración pública-privada que antes me refería, e, lóxicamente, bueno, pois, as vivendas promovidas por promotores privados con impulso con suelos de reserva de planeamento ou en suelos públicos, con destino á vivenda protexida, pois, bueno, foron este período 5.736 vivendas. Efectivamente, hai un problema a nivel do Estado. Unha das parálisis que se produxo no ano 2010 foi a non actualización dos módulos, dos precios máximos de construción das vivendas protegidas. Perdón, que na Comunidade Autónoma de Galicia, xa no ano 2000, bueno, xa non, no, fomos das primeiras comunidades en actualizar estes módulos intentando viabilizar, é dicir, darlle viabilidade económica para que os promotores puideran seguir construindo vivenda protexida e que entrara dentro dos precios máximos fixados e, por lo tanto, se actualizaron estes módulos por dúas veces, no ano 2021 e no ano 2023, con un incremento de ata o 30%, revisando a duración do réxime legal de protección, adaptando este réximen legal en función da localidade onde se van a promover as vivendas, en función do destino das mismas ou das propias axudas recibidas, canto máis axuda, máis extensión do período de protección. Axilizando, importantísimo, as tramitaciones administrativas, fundamentalmente no que se refire ás cualificacións e ao rexistro de demandantes, que é a forma da adxudicación de todas as vivendas protegidas, desenvolvemento de solo público, logo me referirei a él, e con axudas tamén á promoción para vivenda en aluguer e para axudas a adquisición directa, axudas directas á adquisición para vivenda protexida. Por que axudas a adquisición? Porque, lóxicamente, se impulsamos a subida de módulos, é dicir, o incremento do precio de venta de vivenda protexida, intentar minorar o que iso non se repercuta no propio adquirente usuario desa vivenda, dándolle unha axuda para esa adquisición. En ese sentido, esas son as axudas á promoción de vivenda protexida, con catro modalidades de axuda en función da duración a que van destinadas as vivendas, a 50 anos en alugamentos, son con fondos europeos e ten que ser en solo de titularidade pública, con 20 anos para alugamento, unha opción tamén para promotores que desexen construir vivendas a 15 anos en alugamento con opción de compra ou a 15 anos sin opción de compra. En función deso se modula a axuda con unha cuantía por metro cuadrado e unha cuantía máxima por vivenda. Por lo tanto, unha vivenda, un promotor que pretenda construir vivenda protexida en alugamento a 20 anos pode recibir unha axuda de ata 50.000 euros por vivenda. E o que decía tamén, unha axuda á adquisición. Non se debe descartar como forma de acceso á adquisición para aqueles persoas e fundamentalmente mozos, porque gran parte destas axudas están reforzadas para menores de 35 ou 36 anos e fundamentalmente, además, intentando pois atraer población a aqueles sitios onde teñen unha maior desequilibrio territorial, xa sexa no medio rural, intentando atraer población aos conxuntos históricos, no que pretendemos facer un traballo de recuperación e, polo tanto, atraer a población e a población moza, e axudas á vivenda protexida ata 20.000 euros e o aval para menores de 36 anos que pretende cubrir o 100% do precio da adquisición da vivenda sin necesidade de ter que dar unha aportación inicial ou un desenvolvemento inicial de parte do precio. Bueno, existen tamén axudas para o alugueiro, non me vou a estender en elas, simplemente dentro desa modalidade de axudas ao alugueiro que pretendemos é tamén mobilizar o parque de vivendas baleiras, de tal xeita que pois, os particulares que pretendan poñer as súas vivendas no mercado, é dicir, que incrementen a oferta de vivenda en alugueiro, poden ter unhas coberturas, unhas garantías da Xunta de Galicia de impago de renda, de seguro de danos e de asistencia xurídica para darlles tranquilidade no seu período de arrendamento durante un período de 5 anos e ademais de ter unha axuda para a adecuación desa vivenda de ata 8.000 euros, intentando incrementar, por lo tanto, a oferta de vivenda en alugueiro que proveña de particulares. Outra das liñas estratégicas do pacto se centraba na rehabilitación, rexeneración e renovación urbana, que sempre foi unha dos pilares básicos das políticas de vivenda da Xunta de Galicia, traballando a través de áreas de rehabilitación, coa lei de rehabilitación que rexeneración e renovación urbana que aprobamos no ano 2019, que pretende flexibilizar e xenerar novos instrumentos de intervención fundamentalmente en conxuntos históricos con un nivel de protección ademais elevado, intentando pois dinamizalos e xenerar actividade e convertilos outra vez en foco de atracción e de población. O mismo pasaría en esta cuestión, tamén se articulan tamén unha serie de axudas destinadas fundamentalmente a particulares e comunidades de propietarios e tamén axudas a concellos. Decía antes que unha das partes, unha forma de dotación de vivenda pública non ten que ser exclusivamente a construción de vivenda nova. Pretendemos que unha parte desta dotación de vivenda pública proveña da rehabilitación de conxuntos históricos. En ese sentido, vimos traballando a través do programa Resurbe e coas áreas Resurbes incluídas na lei de rehabilitación en diferentes conxuntos históricos, adquirindo vivendas a través de ofertas públicas de adquisición en donde os particulares nos ofertan as súas vivendas, nos as adquirimos, as rehabilitamos e as convertimos en vivenda pública que adxudicamos cos criterios e entre os inscritos no registro de demandantes. En este momento estamos traballando en estas 164 vivendas, en 94 inmobles que adquirimos en esas localidades. E creamos unha figura en esta lei de rehabilitación que é unha figura de intervención intensiva con importantes apoios públicos en colaboración cos propios concellos, que se chama Área Resurbe, que pretende pois xenerar unha coordinación de intervención e de intervención por parte das diferentes administracións local, autonómica e, no seu caso, estatal, para que podan confluir e xenerar unha estrategia conxunta de actuación. Temos declaradas esas áreas Resurbe. Estas sete áreas Resurbe, estamos traballando nos planes de dinamización. Hai un plan de dinamización que é ese plan estratégico en donde se determina cales son os criterios de intervención, que é o que se pretende, donde se pretende actuar, en que plazos, con que investimentos, e non centrando exclusivamente en intervencións de carácter físico, por chamar de alguna forma, no patrimonio, sino tamén de xenerar actividade para que se cree unha inercia de rehabilitación e de atracción e de recuperación global destas zonas. Referíamos antes tamén aos fondos europeos, vou pasar moi polo miúdo, simplemente creo que son líneas moi coñecidas. En este momento pois estamos traballando xa con fondos repartidos, como dicía antes, pois por preto, bueno, en global de 240 millóns de euros, pero en isto que se refire a estas axudas por máis de 140 millóns de euros, con obras que teñen que estar todas executadas antes do ano 26, con esas modalidades de actuación en vivenda, modalidade de actuación a nivel de edificio, donde os requerimentos de aforro enerxético son diferentes en función de a modalidade de axuda que se pretenda acceder. Lóxicamente, os impulsos e as axudas tamén son diferentes e tamén as partidas orzamentarias que destinamos tamén son diferentes. E tamén unha axuda ou unha actuación a nivel de barrio que o que pretende unha rehabilitación integral de unha zona para o que xa distribuímos pois máis de 32 millóns de euros entre os diferentes concellos. Existe tamén unhas axudas específicas que creo que as coñecedes porque vos afectan directamente, que son para a implantación da redacción, da elaboración do libro de edificio existente e da redacción dos proxectos de rehabilitación. En isto destinamos 4,1 millón de euros, esos son un pouco as axudas, non teñen por que ir vinculadas á solicitude posterior de unha axuda para a rehabilitación, sino que se poden ir solicitando independientemente. Por lo tanto, é ir tendo preparado este libro do edificio para saber cales son as necesidades que requiren cada unha das edificacións en materia de rehabilitación e ter redactado o proxecto de rehabilitación para ir acometendo esas actuacións de rehabilitación. Ademais, pois un pouco está en coordinación con o propio informe de evaluación de edificios, a que se complementa pode ser subvencionado conxuntamente co informe de evaluación de edificios. Bueno, estas son as cuantías que se nos teñen asignado a Comunidade Autónoma de Galicia no plan de recuperación, ao que me refería antes, prácticamente 255 millóns de euros. Nós as temos totalmente esgotadas en convocatorias ou investimentos xa comprometidos. Estamos á espera de que, unha vez constituído un novo goberno do Estado, pois podamos, a través dunha conferencia sectorial, facer un novo reparto de cara ao ano 2024 e ver un pouco cales son as cantidades xa prácticamente de remate que se nos asignan por comunidade autónoma para poder pois, facer os oportunos investimentos no ano 2024. En materia de rehabilitación existen outras axudas para a accesibilidade, unha das carencias fundamentais do parque inmobiliario da comunidade autónoma é a falta de accesibilidade das vivendas e, por tanto, facer un esforzo importante en estas axudas de accesibilidade. Actuacións tamén a través de áreas de rehabilitación supramunicipais ou municipais, pois, actuando pois, na rehabilitación dos sete camiños de Santiago, actuando na rehabilitación de Ribeira Sacra, todo aquilo que ten un concepto de patrimonio da humanidade, en donde pretendemos facer un reforzo de actuacións de rehabilitación, ou ben a nivel dos concellos, en donde pois, temos 76 áreas de rehabilitación con 44 concellos e en estos entornos residenciales aos que antes me refería, é dicir, de barrios donde repartimos os 32 millóns de euros, son 55 entornos residenciais para 28 concellos. Unha figura, por lo tanto, moi consolidada na Comunidade Autónoma e que deu e está a dar moi bons resultados en materia de rehabilitación. E existe tamén a rehabilitación, as axudas destinados a concellos, en donde unha das partidas importantes é fundamentalmente para vivendas municipais en concellos de menos de 10.000 20.000 habitantes, donde pretendemos que os concellos de menos de 20.000 habitantes tamén se impliquen na produción de vivenda pública e para iso lles damos unhas axudas de ata 55.000 euros para que destinen vivendas, sempre que provenientes da rehabilitación, é dicir, que non seña vivenda nova, que rehabiliten vivendas para destinalas tamén a vivenda pública, seguindo un pouco o modelo que estamos a facer nos conxuntos históricos. Outras das liñas estratégicas do pacto é o desenvolvemento de solo residencial. Sí que é certo que, efectivamente, é unha das necesidades fundamentais si queremos volver a recuperar a velocidade de cruceiro en produción de vivenda protexida e produción de vivenda pública, é atender a disponibilidade de suelo residencial para vivenda protexida. Comentábamoslo antes, os períodos de produción de suelo residencial son absolutamente vamos, totalmente irracionais. Calquera dos suelos que aparecen aí que están xa desenvoltos, en fase de desenvolvemento, pois poden ter o que menos creo que 12 anos ou 13 anos de tramitación e, polo tanto, hai que volver a recuperar, lóxicamente, ese impulso de desenvolvemento. A produción, a vivenda protexida ou provén o de desenvolvemento de solos públicos ou, lóxicamente, dos solos de reserva de planeamento. Polo tanto, si queremos volver a ter vivenda protexida ou calquer tipo de vivenda con algún tipo de promoción pública, hai que volver a impulsar estos desenvolvementos de solo residencial. Nestos momentos nós estamos a traballar en suelo para 5.212 vivendas, algún deles xa rematado en fase de concurso público, outro, hoxe mesmo, acabamos de iniciar a obra de urbanización da primeira fase o polígono de Navia, en Vigo, donde se pretenden desenvolver 1.600 vivendas. Estamos a traballar co Concello da Coruña para incrementar o ámbito de Xuxán en outras 500 vivendas, convertindo suelo terciario en suelo residencial, ou os desenvolvementos que temos, pois, en Ferrol, Pontevedra ou Lugo, e coa intención, lóxicamente, de seguir planificando o desenvolvemento e desenvolvendo solo. E, ao mesmo tempo, buscar fórmulas fáciles e dinámicas de poñer ese solo a disposición dos promotores. Parte dese solo ten que ser para vivenda pública e outra parte ten que ser para vivenda protexida, desenvolver por cooperativas ou promotores, pois buscando novas formas de adxudicación con dereitos de superficie ata 60 anos con canon prácticamente simbólico, con adxudicación en venta con precios reducidos e priorizando, pois, lóxicamente, aqueles promotores ou cooperativas que vayan ou pretenden atender aos sectores máis vulnerables ou con máis dificultad de acceso dos que se atopan inscritos no rexistro. Dentro do pacto existen tamén outras medidas en materia de vivenda e rehabilitación que non son menores, pero que, lóxicamente, desenvolvemento normativo que é importante. Unha das competencias fundamentais que teñen as comunidades autónomas é a capacidade normativa en regulación de vivenda protexida. Non o ten ni o Estado, ni o teñen os seus concellos. Quen ten esta capacidade normativa, isto ten que quedar claro, son as comunidades autónomas e, polo tanto, somos os que temos que facilitar e, pois, engrasar e generar os instrumentos para mellorar as resortes que permitan facilitar a promoción de vivenda protexida. O observatorio, que queremos que é un instrumento de participación e de debate e de reflexión fundamental, bueno, medidas de estímulo como os premios de arquitectura, estudios e traballos técnicos do sector da construcción, o posto en funcionamento dos informes de avaliación, o impulso de procedementos e a agilización de licencias coas modificacións que se introduciron tamén posiblemente debatidas na lei do solo, referidas pois, a licencia de primeira ocupación ou de instrumentos como a SECON, a efectos de poder axilizar a tramitación das licencias, que é outro dos problemas fundamentales que rompen a viabilidade da construción de moitos casos das vivendas, a tardanza na concesión das licencias, que xa digo que complica a viabilidade desta situación. E xa por último, non sei se estou fora de hora, pero xa por último referirme ao que consideramos que, bueno, que non é o marco de funcionamento estratégico xenerado pola propia Comunidade Autónoma, como é o Pacto de Vivenda, senón que esta Lei 12/2023 de maio polo dereito á vivenda. Eu creo que xa durante a miña intervención deixei claro que é o posicionamento da Comunidade Autónoma, cales son as competencias da Comunidade Autónoma e o que remarcamos, e non solamente a Comunidade Autónoma de Galicia, sino a meirande parte das comunidades autónomas, é que, lóxicamente, esta lei o que produce unha invasión clarísima das competencias das propias comunidades autónomas. O Estado non ten capacidade de regulación de as dos normativas de vivenda protexida, senón que é unha competencia exclusiva das comunidades autónomas. Pero é máis, e que ademais non se lle deu participación ás comunidades autónomas na elaboración da lei. Non é que invada competencias, é que ademais non se lle deu nin a máis mínima participación a hora de elaborar a lei. Desto, pois, sale o que, dende o punto de vista, o noso punto de vista, pois o que genera unha lei que, bueno, pois, é confusa na súa redacción, que non determina nin as competencias, a quen atribuye cada unha das actuacións que se ten que facer, xenera unha confusión absolutamente normativa, en donde pretende definir cousas que xa están definidas na normativa autonómica, en todas as normativas autonómicas, e que además o que xenera unha inseguridade xurídica que nos están a trasladar todos os operadores a través dos propios observatorios, pero que nos están a trasladar todos os axentes que interveñen na promoción e construcción de vivenda ou, no, ou tal, xa que, pois, lóxicamente, interfire, non se sabe cal é a normativa en este momento aplicable, se a que pretende impoñer a Lei 12-2023 ou das propias comunidades autónomas. Está recurrida por varias comunidades autónomas, nós plantexamos unha cuestión previa de inconstitucionalidade, intentar facer unha bilateral previa para intentar chegar a un acordo, se non é así, entendo que se plantexará tamén un recurso de inconstitucionalidade. Pero, en todo caso, ademais carga, non é que invada competencias, é que ademais atribuye cuestións ás comunidades autónomas sin dotación orzamentaria. Establece as regulacións incluso dos parques públicos de vivenda, nos di como debemos xestionar o noso parque público de vivenda ou a canto tempo hai que destinar as vivendas ou cantas vivendas deben destinarse ao alugueiro de vivendas. É dicir, entendo que non hai ningún representante de cooperativas, pero non sei cantas cooperativas estarían en disposición de desenvolver vivenda protexida se teñen que ter unha calificación indefinitiva e o 50% indefinida, perdón, e o 50% das vivendas teñen que ser destinadas ao alugueiro. Pois, bueno, é unha forma clarísimamente de bloquear moi importantes desenvolvementos de vivenda protexida. Non quero entrar en concretar, pero, bueno, quero dicir, lóxicamente, xenera unha inseguridade xurídica a dar cobertura ás ocupacións ilegais a través dunha modificación de enxuiciamento civil en donde, pois, se establece unhas dificultades ou equipara prácticamente a ocupación da vivenda con un impago de alugueiro, con uns procedementos de lanzamento que retraen que, por lo tanto, os propietarios podan ter temor e poñer súas vivendas ao mercado. Fixéronse anuncios a esguello de as propiedades da Sareb e demais que iban a ser unha solución para o problema da vivenda, nin menciona as vivendas da Sareb, que pode ser en este momento o maior tenedor de vivendas que existe a nivel estatal. Bueno, pois a única alternativa que están ofrecendo as comunidades autónomas é que lles compremos as vivendas. Non se lle compramos 60, pero, bueno, quero dicir, é un trasvase de fondos das comunidades autónomas ao final ao Estado, porque a Sareb xa é unha sociedade estatal. E, por último, o debatido tema das zonas tensionadas, non?, donde pois, además de considerar que, do noso punto de vista, que é unha medida non eficaz, que ademais está así analizada en diferentes informes e estudios, como o do Banco de España, en donde demostra que é unha medida que pode tener unha lixeira incidencia a corto plazo, pero que é un efecto pernicioso a medio e largo plazo, pero ademais é que ademais non concretan nin os indicadores para declarar esas zonas tensionadas. Dende a Comunidade Autónoma xa dixemos que non somos favorables a declaración de zonas tensionadas, e outras das inconcrecións da lei, como habla das administracións competentes en materia de vivenda que poden declarar, os concellos poderían declararlas, nos vamos a regular un procedimento para que, no seu caso, os concellos que así o entendan poidan, no seu caso, si queren, solicitar esa declaración. Pero en concreción chega a estos niveles. Si utilizamos os indicadores orientativos que figuran na Lei de Vivenda, por exemplo, dice que se poden utilizar indicadores do Ministerio, que os últimos actualizados son do ano 2021, ou indicadores das fianzas, dos depósitos de fianzas das comunidades autónomas, en este caso do Instituto Galego de Vivenda Solo. Este é o resultado dos que serían zonas tensionadas utilizando os indicadores do Ministerio, utilizando os nosos. É dicir, en un caso, habría 120 concellos que poderían ser zonas tensionadas, e no caso de utilizar os de fianzas, Serían 68, co cual, dicir, unha inconcreción absoluta que pois fai que insistir en que realmente é unha lei pouco reflexionada, aprobada no último momento, con modificacións que pois dificultan incluso moito máis a súa aplicación e que pois xenera unha incertidumbre non solamente para a vivenda protexida, sino incluso para o funcionamento ordinario do mercado da vivenda en alugueiro. Pola miña banda, nada máis. Buenas tardes a todas y todos. Primero de todo, muchísimas gracias al colegio, Luciano en particular. Y disculpas, porque desde la invitación ahora no me ha dado tiempo a aprender gallego para pronunciarme y explicar en gallego directamente. Gracias por la posibilidad de compartir con todos ustedes un tema que es sobre la problemática de vivienda y la crisis de la vivienda en esta jornada que nos ocupa. Y la cosa viene de lejos, pero de bastante lejos. Yo creo que nadie seguramente como Andrés Rábago, el Roto, ha sido capaz de, en sus chistes reflejar de esta manera tan profunda una realidad tan cambiante y tan bestia que ha pasado en nuestro país, que es hemos roto todas las reglas de la economía mundial. Todas las reglas de la economía dice que a mayor producción bajan los precios, ¿vale? Que la economía es una regulación entre demanda y oferta. Si tienes una gran oferta y una baja demanda, el oro es carísimo. Las patatas son muy baratas porque hay muchas patatas y no tanta oferta. Pues esto, en nuestro estado, en el año 2007, se produjo una paradoja, que es que nunca habíamos hecho tantas viviendas como en el año 2007 y nunca había sido tan difícil acceder a una vivienda. Y esto acabó con esto, ¿eh? La juventud se manifestó con estos titulares, con estos colores, con estas letras de no tendrás una casa en la puta vida. Es decir, lo hemos hecho muy mal. Yo soy de los que dice que uno de los grandes errores y de los profundos errores de la democracia es no haber cambiado lo que hizo este señor. Este señor es arquitecto, don José Luis Arrese, primer ministro de Vivienda de la dictadura del generalísimo Franco. Y con José Luis Arrese sus grandes afirmaciones. No queremos una España de proletarios, queremos una España de propietarios. Y aquí empieza el gran error del Estado español. Mientras toda Europa está haciendo la reconstrucción de las ciudades arrasadas por las guerras, nosotros la civil, ellos la Segunda Guerra Mundial, en base al esfuerzo de la administración pública, don José Luis Arrese lo que hace es reconstruir España en base a los ahorros de los españoles y las españolas. Y aparecen estas afirmaciones, fuera el alquiler, un pisito para todos, y aparece también el año 1960, hay primero las manifestaciones y después así las legislaciones y después habrán las actuaciones. Legislaciones, manifestaciones y actuaciones son el caldo de cultivo del desastre al que hemos llegado. En el año 1960 se aprueba la Ley de Propiedad Horizontal. España era un país de alquiler, solo el 20% eran propietarios, porque eran propietarios de fincas de rentas y alquilaban, ¿vale? Esto en el año 60 era el 43, porque esto ya se aprobó la Ley de Propiedad Horizontal, en el año 70 el 70 y en el año 2001 ya éramos casi el 80%. Y España es uno de los países que hay más viviendas en propiedad de toda Europa. Y esto digo, las manifestaciones, las legislaciones y las actuaciones. Y en el año 1957 inauguramos lo que es el Plan de Urgencia Social, que hacemos en 15 años 6 millones de viviendas. Nadie en Europa tuvo esta capacidad de producción de viviendas. ¿Y por qué se hace esto? Porque lo que hacemos es poner el aparato de construcción de viviendas en manos de los bancos, en manos de los privados, en manos de los operadores y dejando que sean ellos los que resuelvan este problema. De alguna manera empezamos a asistir a todo esto que es muy conocido de las poblaciones satélite, estos barrios de fuera de la ciudad, en medio del campo, algunos bien desarrollados, como este poblado de Orcasitas en Madrid, algunos conocidos, Barrio Las Flores, premiado en términos de buena arquitectura, pero en un lugar difícil, escarpado, en cierta manera, en medio del campo, aislados. Y empieza a aparecer por los diferentes publicaciones todo esto, que una cosa es el derecho a la vivienda, otra cosa es el derecho a la ciudad, Henri Lefebvre, etcétera, etcétera, etcétera. Este seguramente debe ser uno de los barrios más desafortunados realizados en la Barcelona actual. En este barrio es más barato comprarse una vivienda que un coche, ¿vale? Estamos hablando de Ciudad Meridiana, es barrios marginales, barrios de estos fuera de ciudad. O Ocharcoaga, puestos también en Bilbao. Aprendimos en esta época a hacer barrios de clases populares, barrios de vivienda social. Después, con el tiempo, hemos ido aprendiendo haciendo barrios de vivienda mezclada, ¿eh? En este color más intenso son vivienda social, en este color más clarito son vivienda protegida. Que si miras la forma urbis de estos barrios, pues no se distinguen en la forma cuál es la vivienda social, pero hemos aprendido a hacer las cosas mezcladas, ¿no? O en este otro barrio, ¿no?, donde también en color más intenso son viviendas libres, en color menos intenso son viviendas protegidas, viviendas sociales. Y también, o en este mismo de aquí, que es del barrio de Ponent. Pero también hemos ido aprendiendo a hacer manzanas mixtas, ¿vale? Viviendas sociales y viviendas libres que comparten una ordenación. Poco a poco yo creo que hemos ido aprendiendo hasta el último paso, el más difícil de todos, que es compartir en una misma escalera vivienda libre, vivienda social. Esto es un edificio de baja y 10, hasta la sexta planta es vivienda social, la séptima, octava, novena, que tienen terraza, que tienen no sé qué, es vivienda libre. Y conviven todos como se hacían las viviendas en el siglo XIX, que en el principal vivía el señor y en los pisos superiores vivían la clase obrera, la clase laboral. Es decir, en este sentido, yo creo que sí hemos ido generando una buena arquitectura, una buena publicación, una buena dosis de buena arquitectura, de nuestros maestros, de Corbusier, Richard Wertheimer, etcétera, etcétera, ¿no?, que nos han permitido acercarnos al buen producto arquitectónico, ¿no?, con estas operaciones de Bakema, ¿no?, donde hemos aprendido a hacer buenos barrios, ¿no?, mezclando viviendas libres, viviendas protegidas, o estos más modernos de Borneo, si conocéis de Holanda, ¿no? Todo esto es vivienda libre, pero está la vivienda protegida. ¿Dónde está? En estos pedruscos de aquí ponen vivienda protegida. Yo creo que los holandeses son los que nos marcan más el territorio, nos marcan un poco más las líneas de actuación, ¿vale? Pero todo este tiempo nos ha llevado a esta situación. Es decir, estamos en la cola de Europa en términos de porcentaje de vivienda social construida, pero estamos en la cola de porcentaje de vivienda social sobre el total del parque de España. Es decir, solo por detrás de España solo están Estonia, Letonia, Chipre y Grecia. En esta liga nosotros nunca jugamos la Champions. Estamos a punto de bajar a segunda división. Si hubiera una Europa de segunda división, estaríamos a punto de bajar. Y esto, como dice Carmen Trilla, no tiene perdón. Y no tiene perdón porque si no hubiéramos tratado la vivienda, si no nos hubiera caducado la vivienda protegida, resulta que España en este momento tendría el 40% de las viviendas de España serían viviendas protegidas. Seríamos el país que jugaríamos la Champions el año que viene, seríamos el país que tendría más viviendas protegidas que Holanda. Y por esto digo que uno de los grandes errores es que estrenamos democracia con la muerte del dictador, pero no cambiamos la política de vivienda, continuamos haciendo exactamente la misma política de vivienda que había hecho antes la dictadura. Y de aquí viene el gran error. Yo con Heriberto lamento, y servirá para el debate, sí, yo creo que hay un antes y un después de esta ley del derecho a la vivienda, de la ley del mayo. A pesar de toda la inseguridad jurídica, a pesar de todo lo que supone toda esta legislación para las comunidades. Y me voy a centrar en cinco grandes operaciones o cinco cosas que creo que están bien de esta ley. Y hablaré de cosas que tienen que ver con urbanismo. Yo siempre digo, lo he explicado muchas veces, es decir, donde se hace la conserva se llama conservera, donde se hace la madera se llama maderera, donde se hace la vivienda no se llama viviendera, se llama urbanismo. El urbanismo es la fábrica de vivienda y esta ley ayuda mucho al urbanismo. Y cinco cosas del conjunto de la ley. La primera, una vivienda no es un yogur. La segunda, el 50% de la vivienda debe ser de alquiler. La tercera, la declaración de las áreas de mercado tensionada. La cuarta, elevar la reserva. al 2040, y ahora entraremos en más detalle, y la quinta, conseguir el objetivo 20-20-20. Una vivienda no es un yogur. ¿Qué dice el artículo 15 de esta ley? Que la calificación de un suelo como reserva de vivienda sujeta al régimen de protección no podrá modificarse. Si esto lo hubiéramos tenido cuando estrenamos la democracia, no tendríamos el 40%, pero tendríamos más del 20% de vivienda sometido a algún régimen. Llega tarde. Mirad, hay dos comunidades en esta composición que hemos hecho del Estado español de las comunidades autónomas, y que esto que lo digo en catalán mandan narices, ¿vale? Hemos dicho café para todos. Y esto café para todos quiere decir, pues, café con leche, café solo, té, café largo, café americano, etcétera, etcétera. Hay dos comunidades que son las que nos llevan toda la ventaja del mundo, que son País Vasco y Navarra. ¿Por qué? Porque hace mucho tiempo, pero mucho tiempo, que ya van implementando una serie de medidas consiguiendo lo que la Constitución dice, el artículo 47, que la vivienda no es un negocio, la vivienda es un derecho. Y en estas comunidades, desde el año 2003, la vivienda no caduca. Desde el año 2003 y hace 20 años, todas las viviendas que se hacen en el País Vasco son para toda la vida, para siempre. Perfecto. Cataluña lo hizo tarde, 2019, a partir del 2019 la vivienda no es caduca. Ahora el Estado dice: "Miren, para el conjunto del Estado español la vivienda no es un yogur, la vivienda no va a caducar". Y tiene mucha razón de ser, porque si tal como explicaba Heriberto, damos ayudas, damos subvenciones, ayudamos a la construcción de esta vivienda, alguna cosa le tenemos que pedir, alguna cosa le tenemos que pedir a cambio. La segunda, uno de los grandes déficits del Estado español es la falta de vivienda de alquiler. Somos un país de propietarios, somos un país de propietarios, ¿no? Ya habéis visto la afirmación aquella, abajo con los alquileres. En Finlandia, una persona de 38 años seguramente ha cambiado en su corta vida pues hasta dos, tres, cuatro veces de vivienda. ¿Por qué? Porque hay una oferta de vivienda de alquiler infinitamente más grande que le permite cambiar una vivienda de 500 euros por una de 550, una de 630, etcétera, etcétera. Hay un mercado muy, muy amplio y muy normalizado. Y esto también pasa en Berlín. En Barcelona, como tú pierdas un buen alquiler, tienes problemas para volver a conseguir. Y al revés, como tú tengas un buen alquiler en la calle Consell de Cent, que la acabamos de urbanizar como una calle verde, te pueden pasar de 900 a 1.500 euros y te echan fuera, evidentemente. Nos hace falta vivienda de alquiler. Pues me parece bien que el Estado diga, dentro de sus competencias de ordenación y de homogeneización del mercado español, diga: "Mire, como mínimo el 50% de las viviendas que hace son de alquiler". Evidentemente, salvo en casos excepcionales, bueno, pues esto es una competencia de las comunidades autónomas, oiga, donde no haga falta, porque no hay tensión de mercado, no sé qué, pues no es necesario. Es decir, en el pueblo de Camarles, cerca de mi casa, donde comprarse una vivienda cuesta 1.200 euros, o en Amposta, que una vivienda cuesta 60.000 euros, no vas a poner vivienda de alquiler porque pues, que va a ser absurdo. Pero en otros casos donde está. Y aquí está la otra que yo creo que está bien, es decir, entender que toda España no es homogénea, que toda España no es mesetaria, que toda España no es exactamente igual, pues evidentemente quiere decir que hay áreas más que municipios. Me gusta más lo que dice la ley que lo que hemos hecho en Cataluña, que hemos puesto municipios, porque hay municipios que en general los precios pueden ser caros, pero lo que es importante son las áreas. Donde nosotros hicimos el plan especial del barrio de la Mina, premiado, etcétera, etcétera, les aseguro a ustedes que el problema no es comprarse un precio, no es comprarse una vivienda en el barrio de la Mina, porque una vivienda en el barrio de la Mina vale 90.000 euros. Es decir, las áreas, pero en cambio, en el municipio de Sant Adrià, al ladito, que está en el territorio Fórum, una vivienda vale 600.000 euros. ¿Vale? Es decir, no me ponga usted todo el municipio, sino identifíqueme en qué áreas pasa esto. Me acuerdo un día en una sesión sobre urbanismo japonés, y Japón, que es un país capitalista, pero capitalista de libros abiertos. El Yusei Kobashi nos enseña los planos oficiales del gobierno japonés de los precios tramo de calle por tramo de calle. Y que se puede hacer. ¿Por qué? Porque la administración sabe los precios cuando hace las liquidaciones de los ITPs, de los actos jurídicos de los actos jurídicos documentados, etcétera, etcétera, la administración sabe los precios, pues que los comparta y que los abra y que me diga, pues en esta calle vale 6.000 euros, en esta calle 3.000, de lo que se ha hecho. La cuarta, el 2040. El 2040, bueno, sí, partimos de una situación que era el 10-30. Cuidado, Suelo. La ley del 2008 del Estado español creo que fue un gran adelanto al conjunto del Estado español después de muchos cambios de rumbo. Por primera vez en la historia, el Estado se inventa ni clasificación ni calificación, sino situación, ¿vale? Y solo hay dos situaciones. Dice, hay situación de suelo urbanizado, todo lo que tiene servicios, y hay situación de suelo rural. Con lo cual puede haber, ojo al dato, suelos rurales dentro de suelo urbano. Cuidado, ¿vale? Y el Estado dice, en la situación de urbano, de urbanizado, 20, y en la situación de rural, 40. El mensaje del Estado es, cuidado, porque en su suelo urbano le voy a exigir el 40%. Y las comunidades autónomas tienen que hacer esta determinación. Y la última, la quinta, es esta, el 2020, ¿no? En el plazo de 20 años, las ciudades, estas de área tensionadas, tienen que conseguir un 20% del parque principal de viviendas. Esto quiere decir que nos vamos a poner al nivel de Dinamarca, de Suiza, del Reino Unido, no llegaremos a Austria y Holanda, es igual, pero nos vamos a poner igual que Dinamarca, Suiza, Reino Unido y Francia. Perfecto, lo celebro, ya era hora. Yo también quiero ser europeo, yo también quiero que en mi ciudad haya un 20% de vivienda. Porque si hay un 20% de vivienda, como mínimo habrá un nicho mínimo, ¿vale? Sabéis Anne Hidalgo, supongo lo conocéis, ¿no? Alcaldesa de París, que dice, chez moi, le 40%, pas le 20%. Ellos, los franceses, esto copiado de Francia, tienen el 20% también para todas sus ciudades. Mínimo. Y la alcaldesa de París, conocéis los 21 arrondissements de París, a la izquierda y al norte viven los pobres, los inmigrantes, no sé qué, pero allá hay porcentajes del 43-47%. Abajo, a la izquierda y al sur, las embajadas están en el 3 al 5. Ella dice, quiero el 40% en toda la ciudad. Y es una ciudad tensionada absolutamente por diferentes temas. Entonces, ¿cómo se consigue esto? ¿Cómo se consigue esto? Solo hay tres mecanismos urbanísticos, y si hay alguien en la sala que conozca más, pues yo le agradeceré que me lo diga. Solo hay tres mecanismos urbanísticos para obtener vivienda protegida. Uno son las reservas, otro es la adquisición y otro es la calificación. No hay más mecanismos. Yo no me conozco más mecanismos. Lo que hemos hecho siempre, las reservas, ¿de acuerdo? Las reservas es lo que hemos hecho siempre. Las reservas es aquello que va asociado a los sectores de planificación. Cuando usted haga una operación de suelo urbanizable o cuando usted haga una operación de suelo urbano, usted me reservará, y fijaros el variopinto de números, ¿de acuerdo? En suelo urbanizado, o suelo urbano, porque ahora ya hablo de legislación autonómica, en suelo urbano no consolidado. Galicia, el mínimo, un 10, Cataluña, el mínimo, un 30, Euskadi, 40, Navarra, 50, Andalucía, un 10, Madrid, un 10, Baleares, un 30, Extremadura, un 30. Fijaros la gran cantidad de variable de porcentajes mínimos que exigimos cuando hacemos legislación, pues me parece bien que el Estado diga no, no el 10, el 20, aquí como mínimo el 20. Pero es que si voy al suelo urbanizable, Galicia al 30, Cataluña al 30, Euskadi al 75%, es decir, que si tú haces 1.000 viviendas, 750 tienen que ser viviendas protegidas. Navarra el 50, Andalucía el 70% en los municipios del área funcional de Pamplona, es decir, Navarra, yo siempre digo que son como primos hermanos, Navarra y Euskadi tienen muchas similitudes. Dice, en el área funcional de Pamplona, que es donde tienen más tensiones, no sé qué, eleva los porcentajes mínimos al 70. Andalucía al 30, Madrid al 30, Baleares al 30, Extremadura al 30. ¿Por qué todas tienen al 30? Porque el Estado dice como mínimo el 30. Y pocas comunidades se atreven a decir un poco más que lo mínimo que dice el Estado. Pues me parece bien que el Estado ahora haya elevado el 140. Y esto es lo que hacemos cuando hacemos urbanismo. Cuando hacemos urbanismo, delimitamos unos sectores y decimos, aquí en este sector se va a poner el 30, el 20, etcétera, etcétera, ¿no? Este es el último plan que hemos hecho en Mollet. Todas las operaciones de transformación de Mollet, todas van al 50% como mínimo de reserva. Y del 50%, 50% de venta, 50% de alquiler. ¿Y salen los números? Sí, salen los números. Se pueden hacer los números y no lo digo yo, sino lo dice un despacho de economistas, Promo, que son los despachos mejor de economistas que hay en toda Cataluña. Todas las operaciones salen y al final tenemos unos cómputos. Cómputos que nos permiten aproximarnos. Nosotros teníamos la OSU, este el 2020, en Cataluña era 15-15, la OSU, Objetivo de Solidaridad Urbana, ahora el Estado nos ha elevado al 20 y tendremos que hacer. El segundo mecanismo es la adquisición, ¿vale? Y adquisición fundamentalmente hay tres mecanismos: la expropiación del suelo, la expropiación del uso, la expropiación sanción, ¿vale? Y el segundo gran mecanismo es la delimitación de áreas sujetas a tanteo retracto. La primera es a la bolivariana, exprópiase. Yo me acuerdo, estaba en Caracas y un día aló, presidente, y estaba aquel señor Chávez: "Exprópiese, exprópiese". Bueno, no expropiamos nada porque no tenemos recursos. Pero me acuerdo un día, que esto lo explico con Ángela de la Cruz, y me dice: "Sebas, te has olvidado de la expropiación sanción". Digo: "Ah, ¿y esto qué es?". Dice: "Pues mira, hay una disposición, artículo 49.3 de la Ley de Suelo del 2015, que el Estado le dice a las comunidades que si el propietario no cumple con la función social, que es, usted tiene vivienda protegida, tiene 3 años para construir vivienda protegida, yo le podré expropiar", y dice: "Nunca podrá ser minorado por la legislación reguladora de ordenación territorial y urbanística por un porcentaje superior al 50%". Dicho de otra manera, puedes ejercer la expropiación sanción hasta el 50%. Y esto hay comunidades que lo han hecho. Comunidades en el País Vasco, volvemos, Andalucía también tiene la expropiación sanción. Y me dice: "Y Cataluña no lo tenéis". Digo: "Pues lo voy a proponer para la próxima". ¿Por qué? Porque si usted tiene unas viviendas, si usted tiene unos suelos calificados de vivienda protegida, la obligación es que usted construya vivienda protegida. Y si usted no la construye, la construiré yo. Pero aplicaré la expropiación sanción. Y no le pagaré al precio real, sino le pagaré al 50% de este precio. Y estos son mecanismos que podríamos implementar. Yo creo que la delimitación de áreas de tanteo retracto, yo creo que esto es común al conjunto del Estado español y si usted le vende a él una vivienda protegida, me lo tiene que notificar a mí y por el mismo precio me la quedo yo. Y finalmente, nuestra gran última y asignatura pendiente, que es la calificación. La calificación es la gran asignatura pendiente del urbanismo. ¿Y qué es la calificación? Es entender que el uso de vivienda protegida es un uso diferente del uso residencial. Y que nosotros cuando calificamos, nosotros como urbanistas calificamos, decimos: aquí vivienda, aquí ocio, aquí comercio, aquí cines, aquí industria, aquí terciario. Pues nosotros tenemos potestad de decir: aquí vivienda protegida, porque es un uso diferente de la vivienda libre. Esto lo hace Barcelona en una primera operación muy conocida y muy conflictiva en aquel momento, que es de estas cinco operaciones que iremos comentando, que es en las grandes operaciones residenciales. Barcelona dice: en las parcelas que se pueden hacer más de 600 metros cuadrados, en las parcelas que se pueden hacer más de 600 metros cuadrados, se calificará en el acto de la licencia el 30% de vivienda social. Pregunta: ¿Esto va contra la Constitución? Porque supone una limitación del derecho de la propiedad. Respuesta de don Luciano Parejo, que para los que conozcáis un poco de derecho administrativo sabréis que es una de las eminencias del Estado español en este pronunciamiento. Vino al Colegio de Arquitectos a hacernos una conferencia maravillosa. Esto no es una limitación del derecho a la propiedad, esto es una delimitación del derecho de la propiedad y esto es lo que tiene que hacer el urbanismo. Le dije: "Don Luciano, no he entendido el 85% de lo que ha explicado, pero duermo tranquilo con esta explicación". Lo que hacemos cuando calificamos directamente vivienda es mandar un mensaje de que aquí queremos que haya vivienda protegida. ¿Y por qué? Porque yo entiendo que de alguna manera nuestra ciudad que viene por delante va a ser una ciudad más de licencia que de sector. Se nos han acabado los sectores y lo que vamos a hacer son licencias. Y esto a mí se me ocurren hasta cinco mecanismos. Las grandes operaciones residenciales, en las plantas bajas de las calles residenciales, en la subdivisión de viviendas, en los levantes o en las adiciones, o, por qué no, en la intensificación social. Estas cuatro medidas nosotros las hemos aplicado a una modificación puntual que hemos hecho en Gracia. El precio medio de la vivienda en Gracia, medio de vivienda en Gracia, son 5.500 euros metro cuadrado. O nos ponemos las pilas o es imposible. Que en mis hijos y nuestros hijos puedan vivir en gracia. En un mundo globalizado donde una fortuna que viene de Rusia, que viene de los países árabes, que viene de Alemania, que viene, no sé, que tiene no 500.000, tiene 1 millón, 1.200.000 euros para comprarse una vivienda, o ponemos mecanismos para que los jóvenes y las clases populares puedan acceder a la vivienda, o si no es imposible. Entonces, en Gracia propusimos esta, ¿vale? Bajamos, hicimos una lectura de los potenciales de las parcelas en Gracia, 600 no salían, bajamos a 400 y resulta que habían tantas parcelas entre 400 y 600 como más de 600, con lo cual Gracia tiene la imposición de 400. Otra, esta, en las plantas bajas. El uso estaba prohibido de vivienda en planta baja, pero evidentemente hay calles que no son comerciales, hay calles que no son de actividad, hay calles que no son ejes, para mí es lo más importante, los ejes de actividad no sé qué, pero habrá unas calles que esto no pasa, pues sí, voy a dejar poner vivienda, pero con una condición. Esto lo tiene Bilbao, tampoco no es la única ciudad que tenga estas, y hay otras ciudades que están, lo tiene Mollet, lo tiene Santa Coloma de Gramenet, lo está empezando a poner Tarrasa, etcétera, etcétera, en las plantas bajas. Otra, en las ediciones, ¿vale? Ius variandi, usted tenía planta baja y, de baja y 2, aquí se puede hacer baja y 4, de acuerdo. Usted hace 50 años, ius variandi se puede aplicar cuando usted hace 50 años que tiene un plan, no lo ha ejecutado, pues todo lo que va a hacer a partir de ahora va a ser vivienda protegida y no pasa absolutamente. La legislación catalana tiene un mecanismo que creo que está bien, dice: la calificación entrará en vigor a los 2 años de la aprobación definitiva. Está bien, ¿vale? Es decir, aviso a los navegantes, o construyes en 2 años o tienes que saber que dentro de 2 años, si construyes aquí, va a ser vivienda. Y después también esta de la subdivisión de las viviendas. En Gracia nos dimos cuenta de que las viviendas más pequeñas de Barcelona eran precisamente las que estaban en Gracia, ¿no? Pues dijimos: bueno, se podrá dividir una vivienda con una condición. Una vez volvemos a copiar lo que hace Anne Hidalgo. Anne Hidalgo dice, tiene una de sus determinaciones que es prohibido las viviendas turísticas, pero te dejo de hacer una vivienda turística de un piso grande siempre y cuando el otro me hagas vivienda social, ¿vale? Pues aquí hacemos lo mismo. Si tú tienes una vivienda de 160, te la dejo dividir en dos, pero con una condición, una social y la otra libre, o una libre y otra social. Si tienes dos hijos, pues a uno le das la libre y a otro le das la protegida y no te preocupes, que no pasa absolutamente nada, ¿vale? Y estas lecturas, ¿no?, nos permitían analizar, porque ahora tenemos estos instrumentos que antes no teníamos, de los sistemas de información geográfico, que nos permiten ver dónde y en qué cantidad podrían llegar a salir hasta casi 1.000 viviendas en las plantas bajas, o hasta unas 800 en esta subdivisión de viviendas grandes de 160. O en estas eran muy poquitas, estas muy poquitas, porque Gracia tiene muy agotado todo lo que serían los levantes y las adiciones. Esto lo hemos aplicado, estamos haciendo ahora el avance del Plan General de Donosti, y en el Plan General de Donosti identificamos una serie de ejes que están bien conectados, que tienen buena accesibilidad, que tienen buenas referencias, una serie de operaciones de estas que serían aquellas las de la reserva, 75 o 50%, ¿no? Y este plano que me gusta mucho, que es el plano que yo le llamo de la estrategia difusa de la vivienda protegida. Ya no es localizada en un sector concreto, sino el conjunto de la ciudad, que esto es muy bonito y está muy bien, porque entonces lo que haces es repartir lo que debería ser la vivienda por la totalidad de la ciudad. Con prisa, con calma, es decir, con tiempo por delante. Dentro de 40, dentro de 50 años conseguiremos tener una ciudad más accesible, tendremos una ciudad que tenga algunos nichos que estas cosas no se levanten. Y acabo con dos apuntes, vivienda y turismo y después la baja ciudad, la baja densidad y la ciudad jardín, porque hablar de vivienda y crisis de vivienda tiene que decir vivienda y turismo. Yo creo que en el sitio donde estoy, en la ciudad que estoy, pues evidentemente lleva todos estos impactos del problema del turismo que han generado también toda esta turismofobia que se han producido en muchas de estas ciudades y evidentemente pues algunas de las ciudades gallegas pues no es. Y el turismo pues también ha generado todo el tema de los desahucios, etcétera, etcétera. Y el turismo es un tema y es un mal como muy, muy, muy reciente, ¿eh? Fijaros, las viviendas turísticas se disparan. En el último año se abrieron 41, 41 por día. Hay algunas que encabezan la lista, Madrid, Barcelona, Valencia, Málaga, es decir, Sevilla, ¿no? Son estas que, fijaros que cada año pam, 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 van subiendo. Y esto ha generado, evidentemente, por Precisamente por el impacto del turismo, precisamente una elevación muy, muy grande de los precios de la vivienda. Cuidado con el turismo, cuidado con el turismo. Recomiendo una lectura de un libro, "Un país de calidad no es un país low cost", Miguel Puig Raposo, que habla de los tres grandes males del turismo, los tres grandes males del turismo. Primero, el turismo genera empleo pero no baja el paro. Anda, qué bonito que es esto. Genera empleo pero no baja el paro. ¿Por qué? Porque son fijos discontinuos, evidentemente, son fijos discontinuos y estos no bajan el paro. Segundo, el turismo genera abandono escolar prematuro. La comunidad autónoma que tiene el porcentaje más bajo de estudios universitarios en este momento es Baleares. ¿Por qué? Porque con 16, 17 años se ponen a servir cubatas, se ponen a servir los bares y no sé qué, se llevan 800 euros al mes y con esto son ricos y son felices. Pero después, cuando tienen 28, con 800 no llegas a final de mes. Pero la tercera es muy dura, la tercera. Todos los sueldos por debajo de 1.250 euros brutos al mes no le devuelven a la Administración lo que la Administración da gratuita. Es muy fuerte. Quiere decir que todos los sueldos por debajo de 1.250 euros al mes son insostenibles, absolutamente. Decidme al revés, decidme vosotros cuántos puestos de trabajo genera el turismo por encima de estos sueldos. Si son kellys, que son maleteros, que son porteros, que son no sé qué. No. Entonces, la solución de Miquel Puig es muy sencilla. Tendríamos que ser como los camareros de Suiza, que cobran 3.500 euros al mes. Claro, yo digo, pues yo también me apunto. Cuidado con el turismo, porque tiene también sus problemas. Y las ciudades que han hecho, las ciudades han puesto sus límites y casi todos van más o menos en la misma línea. Madrid, ¿no?, que es una zona desaturada, una segunda zona saturada, Barcelona, que la conozco más, que está la zona de descompresión de turismo. Aquí hay tanto turismo, que la ordenación dice: "Mire, si cierra, baja", ¿vale? Esta de aquí es una zona, la segunda zona es la zona de si cierra una, pueden abrir una similar a la anterior y la zona donde podrías poner algo es por esta parte superior. Después hay la cuarta zona, que son estas, que son viviendas, son zonas absolutamente singulares. Las finalidades son aliviar la presión que tiene que ver con la convivencia, la presión que tiene que ver con el uso del espacio público, la presión que tiene que ver con que nos han quitado nuestra ciudad, porque nos han venido aluviones y aluviones de gente y nos han desplazado. La presión que tiene que ver con la diversidad urbana, con esta respuesta a las demandas ciudadanas, por garantizar el derecho a la vivienda. Y la última es la baja densidad y la ciudad jardín, que creo que en un territorio como Galicia tendríamos que hablar. La culpa la tiene este señor. Hay tres, sí, pobrecito, ahora si levanta la cabeza y oh, Benecer diría: "Y a mí, Sebas, a mí qué culpa me pones?". Bueno, hay tres grandes revoluciones en el urbanismo. El primero son los ensanches, el segundo la ciudad jardín y tercero el movimiento moderno, ciudad racionalista, Le Corbusier y sus muchachos, ¿vale? Y ahora estamos en la última, la cuarta gran revolución, que es el urbanismo por la salud. Estos señores, con estos principios, yesterday, today, tomorrow, ¿no?, lo que nos hablan es de un nuevo paradigma, de una nueva manera de hacer ciudad, ¿no? Y Raymond Unwin después, con Letchworth y con Hampstead, ¿no?, lo que nos hablan es de esta necesidad de vivir al lado de la natura, bueno, esto ya de la naturaleza, perdón, ¿vale? Pero esto mal llevado a cuento, lo que nos ha llevado es una dispersión y una ocupación generalizada del territorio, absolutamente, hasta el punto de esta noticia que a mí me impactó, que más o menos viene a decir una de cada tres viviendas, una de cada tres viviendas españolas son unifamiliares. Y ya sabemos que las viviendas unifamiliares, pues la verdad es que son todo lo contrario a la sostenibilidad, por lo que generan de dependencia del coche, por lo que generan de consumo, por lo que generan de toda esta cosa, ¿vale? En estas imágenes globalizadas, donde salen algunas luces más importantes y otras más pequeñitas, es curiosa esta imagen, ¿vale? Porque nos habla de dispersión del hábitat rural, ¿vale? Y veis que el noroeste tiene una densidad superior al resto, es una práctica propia de este territorio. Pues hay que imaginar alguna cosa. Y a mí se me ocurren como tres posibles salidas, tres posibles salidas. Una que le llamo la intensificación social intencionada, y cuando digo intencionada, quiere decir no generalizada, cuidado, no generemos intensificación social generalizada, el hábitat intermediario como respuesta y la tercera, la vivienda cooperativa o las unidades de autopromoción colectiva. La intensificación social intencionada quiere decir reconocer. Que tenemos unos territorios, que tenemos unas realidades, ¿no?, que algunas de ellas, como estas imágenes de Bellaterra, ¿de acuerdo?, algunas de ellas están próximas a servicios, están próximas a transporte, están próximas, con lo cual la respuesta no puede ser voy a incrementar de la unifamiliar a la bifamiliar, sino en determinados sitios voy a trabajar más. ¿Con qué? Pues con vivienda social, evidentemente, ¿vale?, porque esto nos va a servir a la diversidad, etcétera, etcétera. Y este mecanismo es lo que en lenguaje del Estado español se llama actuación de dotación. Voy a poner más de lo mismo y de esto usted me va a pagar un 15%, ¿eh? Estas serían estas operaciones. La segunda, l'habitat intermediari. Intermediari tiene una mala traducción en castellano, porque un intermediario, no sé si hay alguno en la sala, alguna en la sala, pero es un señor, señora que cobra por hacer una transacción inmobiliaria, es decir, no trabaja en el sentido, con todos los respetos lo digo, ¿eh? Un hábitat intermediario en Francia, ¿qué es? Todos aspiramos a tener una vivienda individual, todos. Y el urbanismo solo puede ofrecer vivienda colectiva. Entonces, un hábitat intermediario es una vivienda intermedia entre el hábitat individual y la vivienda colectiva. ¿Qué es? Pues es una vivienda que tiene unos 80 metros cuadrados, 80-90 metros cuadrados construidos, que vienen a ser, pues, 63, 67 metros cuadrados útiles, que incorpora un gran espacio exterior con la vivienda, un jardín o una gran terraza, un jardín o una gran terraza, ¿vale? Si encontraréis, si buscáis hábitat intermediario, está lleno, pero lleno, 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 y evidentemente no tengo tiempo hoy de la explicación más larga de una densidad. Con hábitat intermediario, fijaros que en una operación de una urbanización de parcelas de 1.000 metros cuadrados, si decimos que el 50% son sistemas dedicados a calles, equipamientos y zonas verdes, te queda el 50% para aprovechamiento, divides 5.000 por 1.000, te sale 5 viviendas por metro por hectárea, ¿vale? La densidad aproximada son 5 viviendas por hectárea. En el hábitat intermediario llegan a 40 viviendas por hectárea, que ya empieza a ser no una densidad alta, pero como mínimo una densidad media que está bien, ¿no?, y que incorpora en su interior toda una especie de piezas, es como una especie de hilera evolucionada, ¿eh? Nosotros hemos tenido la suerte de hacer unas en Villeneuve-Toulousain, en el área metropolitana de Toulouse, un área tensionada, que el alcalde, para cumplir el 2020, el 20% de viviendas en el plazo de 20 años, pues hace esta operación, toda va por expropiación, y aquí tenemos la oportunidad de hacer estas viviendas. Estas son otras, ¿vale?, y que vienen a ser que conviven con esta granulometría, ¿no?, y que tienen esta complejidad de poder poner varias viviendas en una misma pieza, y creo que de esto podemos aprender. Y la última sería esta iniciativa que llamo yo de la vivienda cooperativa o las unidades de autopromoción colectiva. Y esto es una cosa que hemos practicado en Sant Quirze del Vallès, ¿vale? La alcaldesa recibe este suelo de aquí, este suelo de aquí, y este suelo forma parte de la cesión del 10% de aprovechamiento urbanístico que corresponde a la Administración. La alcaldesa me dice: "Tengo 1.478 metros cuadrados de suelo, tengo una normativa que me dice 400 metros por parcela, puedo hacer tres parcelas". Yo le digo: "Pues vamos a hacer una cosa, vamos a hacer vivienda cooperativa, ¿vale? Vamos a hacer vivienda cooperativa. Y donde podías hacer tres, vas a hacer 12, pero con la idea de que sean vivienda cooperativa. Te voy a cambiar el urbanismo, te voy a cambiar el urbanismo, te voy a hacer el ejercicio comparativo de aprovechamiento, qué valen tres viviendas libres, qué valen 12 viviendas cooperativas, que sabéis que son a 90 años en cesión de uso, con lo cual va a pasar después del proceso a propiedad de la Administración pública y tendremos 12 viviendas de la Administración pública, con lo cual serán 12 viviendas, pero evidentemente de un precio asequible". Y lo hemos puesto y lo hemos tramitado y está a punto de aprobarse definitivamente. Y en Bergondo, a Alejandra le propusimos más o menos lo mismo, ¿eh?, más o menos un poco parecido, ¿eh? Bergondo es un municipio que su 85% del producto inmobiliario de oferta es vivienda unifamiliar en parcela de 1.500 metros cuadrados. Aquí los jóvenes no pueden acceder a esto, con lo cual se tienen que ir al municipio del lado, ¿no? Porque Bergondo es esto, es un sprawl de casas y casas y casas que originalmente eran núcleos rurales, pero que se han ido transformando en una cosa que ya no se parecen demasiado a núcleos rurales, ¿no? Aquí en el PXOM identificamos, había una serie de estrategias, identificamos que había una oportunidad de que decíamos actuaciones aquí, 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 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6, en seis sitios. ¿Por qué estos seis? Porque aquí había transporte público, porque aquí había equipamientos, porque aquí habían servicios, porque aquí habían dotaciones, no en cualquier sitio, sino en sitios donde era posible esta intensificación social, y aquí le planteamos la posibilidad de hacer unidades de autopromoción colectiva. ¿Qué pasaba a las unidades de autopromoción colectiva? Pues nada, pues muy sencillo. Abra usted un registro de ofertantes y un registro de solicitantes. Ofertantes, propietarios que están dispuestos a venderle a la Administración a precio de mercado parcelas aquí al que sea, ¿de acuerdo? La Administración, donde se puede hacer una vivienda que cuesta 100.000 euros, se pueden hacer 0,5, se pueden construir 750 metros cuadrados, ya me dirás tú una casa de 750 metros, ¿quién se la hace hoy en día? Y que tiene una repercusión de precio por vivienda de 100.000 euros, digo, el ayuntamiento compra, hace una unidad de autopromoción colectiva y encuentra un grupo de jóvenes o seniors, ¿vale? La vivienda cooperativa sobre todo son para jóvenes o es para seniors, en los que cambio la regla de urbanismo, mantengo la titularidad del suelo, te dejo hacer la concesión del uso para que tú puedas construirte 10 viviendas de 70 metros cuadrados, intermediario, horcos, con sus zonas comunes, etcétera, etcétera, manteniendo, evidentemente, la misma parcela, el mismo precio, el mismo techo, pero bajando el precio de repercusión de suelo sobre la vivienda de 100.000 euros a 10.000 euros. Solo tienes que poner el coste de la construcción y tendrás una vivienda asequible, ¿vale? Esto es un mecanismo que para hacer esto hay que concienciar, hay que trabajar, se está trabajando, se están empezando a montar pequeños grupos alternativos para conseguir que esto es posible, ¿no? Unas jornadas que esta cooperativa Perviure de Barcelona han hecho en Bergondo y que están trabajando, y ahora se ha hecho una modificación puntual que esperemos que se apruebe ya próximamente, ya definitivamente, donde se podrá hacer estas viviendas cooperativas. Y esto es toda la lectura del trabajo, de la necesidad de la formación en grupo, definición del proyecto, obtención de suelo, construcción, hábitat y convivencia, etcétera, etcétera, todo este trabajo. La verdad es que estamos mal, tenemos mucho trabajo para hacer, pero hay muchas posibilidades. Muchas gracias. Hola, boa tarde. Sebas, mellor non marches aún. Quería invitar a Heriberto, si queres subir a mesa por si queres comentar algo ou algunha pregunta do público. Solo voy a apuntar lo que decías al final. Bueno, muchas gracias a Heriberto por lo que explicaste. Yo realmente sí que estoy totalmente de acuerdo con la ley de vivienda. Me parece que la justificación está perfectamente clara en la exposición de motivos, la referencia que se hace al 47, por decirlo así, ¿no?, de las plusvalías, es la base del urbanismo en España, y yo nunca he entendido, soy arquitecto, no soy jurídico, pero nunca he entendido porque eso mismo nos sirve para el primer párrafo del artículo, para sustentar también el urbanismo como un transversal y en todas las comunidades autónomas en todo el territorio español. Bueno, en cualquier caso lo dirán los tribunales, aunque realmente yo creo que, independiente de lo que digan, sí que creo en la política de vivienda que se ha hecho en Europa Occidental durante los últimos 50 años y creo que más tarde o más temprano tendrá que ser así, a no ser que todo se vaya a Max Max, ¿no? Bueno, me interesa mucho la exposición que has hecho, sobre todo, Sebastián, en el tema de Barcelona, del tema de, porque es un shock, ¿no? Un poquito, ¿no? Realmente parece, y yo lo voy siguiendo de vez en cuando, y parece que lo vais haciendo con tanta naturalidad que a lo mejor se acaba imponiéndose como, pero difícil ha sido de caray, ¿no? Me refiero el tema de, en el suelo urbano consolidado, exigir que a partir de 600 metros cuadrados sea vivienda protegida. Me parece, bueno, solo no es una pregunta, yo lo voy siguiendo con muchísimo interés desde hace muchos años, desde cuando se debatía sobre la ley del 2007, si era posible hacer actuaciones de dotación, ¿no? Y yo me acuerdo haber estado muy pendiente en la sentencia del Constitucional, que acabó diciendo que sí. Bueno, entonces me parece que este es un avance muy importante. Y por último, que también, en lo que decías también, yo creo que sí que hay que trabajar sobre la ciudad construida. También está que no deberíamos de transformar mucho más suelo, ¿no? Que es otra cosa que hemos escuchado también algunas intervenciones interesantes. Es que realmente yo creo, a veces, o sea, únicamente con la excepción para hacer vivienda, para hacer un parque público de vivienda, ¿no? Pero muy excepcionalmente. Creo que en Galicia, que no vamos creciendo, que realmente tenemos problemas de viviendas, de acceso a la vivienda, problemas de vivienda turística, pero realmente somos una comunidad con una población en declive, entonces tendríamos que buscar otro tipo de soluciones, ¿no? Bueno, pues en otros, y poco deberían de pasar por transformar suelo que después hay que cargar a los presupuestos públicos y a los impuestos de todos. Bueno, nada más y muy interesante, por eso vine hoy a escucharos. Gracias. No, con respecto, comento un poco con respecto a lo último, ¿no? Evidentemente, yo creo que Europa, todo lo que viene de Europa a mí me suena bien, ¿vale? Entonces, la Directiva Europea 2021, conservación de suelo, que dice año 2050, crecimiento, consumo cero, yo me la creo absolutamente. Barcelona hace un montón, yo ni me acuerdo cuándo es el último plan parcial de Barcelona, pero hace un montón de tiempo. París, y crecen, claro que continúan creciendo, sin consumir. Tenemos que aprender a crecer sin consumir, que se puede, que es optimizando, poniendo mejor, etcétera, etcétera. Y tienes mucha razón que el debate sobre esta determinación urbanística de que el urbanismo califica directamente es una novedad rabiosamente en el Estado español. Yo creo que hay una gran asignatura pendiente que tenemos. Ahora hay todo un debate, ha habido un cambio político, han entrado unas nuevas fuerzas en el ayuntamiento y se ha montado una pequeña comisión con Carme Trilla al frente, que es una persona economista, en el mundo de vivienda no hay duda de quién es, porque es una líder en Cataluña, en el Estado español, Carmen, no sé qué. Y la gran pregunta y la gran dificultad de los promotores dicen, a mí estamos de acuerdo, ¿vale? Hay dos tipos de promotores. El promotor patrimonialista que tiene mucho suelo reservado en la reserva, ¿vale? En la bodega, no voy a decir nombres, pero se saben, ¿vale? Y el promotor que te compra, ¿cuánto vendes? 10. Pues yo pongo un 20%, pongo un 10% y yo vendo por 12. ¿Qué me pones el precio? 20. Yo pongo un 10%, vendo por 22. Este es otro tipo de promotor. Este tipo de promotor, que el ayuntamiento, que la norma urbanística le ponga no unas obligaciones, porque no son unas obligaciones, es una delimitación de lo que puedes hacer, ¿eh? Porque a veces decimos son obligaciones. No. Pues si son obligaciones, vamos contra la ley. No podemos poner más obligaciones en el suelo urbano que lo que nos dice la ley del Estado. No son obligaciones, son determinaciones. Usted puede hacer esto, ¿vale? Pero este promotor no tiene ningún problema. ¿Problema? Sí, tiene un problema. Y es ahora lo que se está mirando de hacer. La dificultad de la convivencia. Aquella imagen que he puesto de baja y 6 y 7, 8 y 9 y 10... en un mundo tan diferente, donde estás hablando de viviendas de 10.000 euros metro cuadrado, ¿vale? Quien va a una vivienda asequible no es pobre, porque tiene recursos, pero no paga 10.000 euros metro cuadrado, ¿no? Entonces se está mirando de constituir una Community Land Trust, que es que nos ponemos de acuerdo dentro de la misma área, yo le dije, dentro del mismo distrito y dentro de la misma área homogénea de polígono cadastral. Es decir, si estás en Paseo de Gracia, no me sirve que me lo hagas allá, ¿vale? Para que, bueno, pues si me haces una parcela de 6 metros cuadrados, 100% vivienda protegida, y una parcela de 12 metros cuadrados, 100% vivienda libre, no tengo ningún problema. Si la dificultad es la convivencia, que esto solo pasa en niveles muy altos, ¿vale? Y esto supone, sí, evidentemente, que nos tenemos que repensar la ley de propiedad, la ley de la vivienda social, la ley base de la vivienda social, ¿de acuerdo? Porque si estamos pensando en este tipo de comunidades, no puede ser que el reparto vayan por porcentajes de metros cuadrados, no, porque entonces siempre estarán perdiendo. Tienen que haber unos tipos de gastos que unos no tienen que pagar y otros no. O si estamos pensando Por ejemplo, el tema de las plantas bajas, ¿no? Hemos dicho, vivienda. Pues claro, yo tengo plantas bajas en Gracia que tienen 120 metros cuadrados. La pregunta es cómo cuando me pongo a rehabilitar una vivienda de 120 metros cuadrados, si la legislación me dice que no puede hacer más de 90, ¿qué me tengo que inventar? Pues tengo que cambiar la ley, porque es una ley que todavía está pensada para la nueva vivienda, no para la rehabilitación o la reutilización de la vivienda. Es decir, en este camino sí, pues se descubre que hay cosas nuevas. Disculpa, Heriberto. No, nada. Sí, bueno, yo creo que efectivamente se acaban de ver dos puntos de vista diferentes, ¿no?, de la interpretación de la ley. Yo creo que son dos puntos de vista diferentes, pero también en dos planos diferentes, efectivamente. Yo no discuto que la ley tenga sus beneficios y sus ventajas desde el punto de vista fundamentalmente urbanístico, cuestión que además yo no menciono en mi exposición, ¿no? Que es decir, efectivamente, además sí que es una competencia básica y es cierto que puede haber cuestiones aprovechables. Lo que digo que yo creo que aquí hay dos cuestiones por centrarnos un poco en el tema de la ley. Primero, agradecer también la exposición, sí que es cierto que hay modelos de intervención que pueden ser muy, muy útiles, pero se decía que es cierto que si hoy tuviéramos toda la vivienda protegida que se hizo durante todos los años atrás, tendríamos un 40% de vivienda protegida. Es cierto, muchas veces que se habla de la vivienda social europea, no es vivienda social. Aquí la vivienda social se considera tradicionalmente vivienda pública y después hay otra vivienda protegida. Es decir, aquí tenemos un porcentaje de fabricación de vivienda protegida muy elevado. ¿Qué problema hay? Efectivamente, yo me refería a que necesitaba una serie de retoques esas formas de intervención. Más allá de otras modalidades que pueden ser más o menos rápidas de aplicación o de aplicación similar en ciudades de gran tamaño con una presión importante y eso traspasarlo a territorios donde la incertidumbre de viviendas en alquiler con periodos indefinidos, donde los mercados de alquiler no son tan constantes y permanentes y por lo tanto genera una inseguridad a quien las va a promover, y por lo tanto eso hay que tenerlo en cuenta, pero sí que es cierto que a lo mejor hay que plantear modalidades efectivamente de calificaciones permanentes, de suelos públicos con calificaciones permanentes, con suelos de reserva con calificaciones permanentes, pero no olvidar que efectivamente tenemos un sistema bastante ensayado y que por lo tanto no hay que aportar nuevas soluciones de cara al futuro que puede ser más o menos rápidas, digo, pero que tenemos un modelo que tal. Y yo en lo que criticaba fundamentalmente, y critico la ley de vivienda, es que intenta aplicar modalidades que pueden ser de aplicación clara y sin discusión en partes concretas del territorio nacional, quiere hacer una imposición desde el punto de vista competencial a todas las comunidades autónomas. Y yo creo que eso no es el procedimiento de actuación. Es cierto que es beneficioso el disponer de un parque público de vivienda en alquiler. Hay una segunda fase desde el punto de vista de la gestión, es decir, la gestión de ese parque público en alquiler. Hay que olvidarse que un parque público en alquiler sea rotatorio. No es rotatorio. Se acaba convirtiendo casi como un parque público en propiedad gestionado y mantenido por las propias administraciones públicas. Por lo tanto, quiero decir, las bondades de la vivienda en alquiler, todo tiene su matiz y su cara B. Los problemas de gestión se dan en todas las comunidades con todos los parques públicos de alquiler, con el coste de mantenimiento del parque público de alquiler, y es un tema que también hay que analizar. Por lo tanto, no hay que descartar, y después otra cuestión es los recursos económicos de las administraciones no son ilimitados. No son ilimitados, por mucho que queramos el 20-20 de las zonas tensionadas, yo no quiero calcular cuántas viviendas habría que hacer en Santiago si se declara zona tensionada para llegar a tener un parque de 20 viviendas destinadas a política social, del 20% de las viviendas destinadas a política social en 20 años. Hombre, son objetivos que todos firmamos, pero que sabemos que son irrealizables. Entonces, es lo que yo pretendía un poco transmitir con la cuestión. Es decir, de acuerdo con parte de las medidas, de acuerdo con que son medidas que se pueden reflexionar, en contra de que sean impuestas o dirigidas porque no tiene competencia para hacerlo y en cuarentena con alguna serie de cuestiones con las que no estamos de acuerdo. Vamos. No, yo no, para rebatir, no, también por conversar un poco. Lo que sí que es cierto es que cuando nuestra Constitución dice que las comunidades autónomas y las ciudades participarán de las plusvalúas que generen, Esto en el suelo urbano consolidado no pasa. Yo me compré un piso en el año 1996 que ahora vale tres veces más. Tres veces más, ¿vale? Es decir, si me lo compré por 200, no os diré el precio, ¿vale? Pero si me lo compré por 200, vale 600. Si me lo compré por 300, vale 900. Y yo no he hecho nada, absolutamente nada. Y el valor de mi piso se ha multiplicado por tres en la ciudad de Barcelona. Pues entiendo que es normal que si yo tengo toda una finca o tengo toda una propiedad, yo le devuelva algo a la administración. Es decir, la recuperación de las plusvaluas es que la ciudad, nosotros todos, la administración, ha levantado los precios del suelo, pero por tres y por cuatro. Vamos a tomar un ejemplo aquí en Santiago, cualquier solar aquí en Santiago. ¿Cuánto valía hace 30 años? ¿Cuánto vale ahora? ¿Y qué le da este solar a la administración? ¿Qué le devuelve la plusvalua? El ITP, los impuestos del IBI, que esto es miseria, que sabemos todos que es miseria total. Es decir, creo que para conseguir este 2020 hay que abrir el melón, hay que abrir el melón y que el sector privado, la promoción en la licencia, nos ayude a conseguir 2020. Porque lo que es cierto es que de reservas se acabó. Y expropiar no tenemos dinero, es decir, no tenemos dinero para. Podríamos aplicar la expropiación sanción, que yo creo que no sé si Galicia lo tiene, no lo sé, no tengo. Lo tenemos en la ley de rehabilitación. En la ley de rehabilitación. ¿Vale? Bueno, pues es decir, hay reservas, yo creo que sectores no vamos a hacer porque no hay musculatura, porque aquellos tiempos ya pasaron, ¿no? Con lo cual hay que inventarse cosas que el sector privado nos ayude, porque nosotros porque hemos hecho al valor del solar privado lo hemos aumentado. Non sei se alguén quere comentar algo máis. Si non, pasamos ali ao fondo, que hai preparado un café e volvemos en 10 minutos. Seguimos co resto de ponencias e co coloquio. Bueno, e moitas gracias ás. Imos a dar comezo ao coloquio, que vai a consistir en 10 minutos de intervención de cada un dos participantes. Despois, bueno, faremos pois unha posta en común entre todos e co público. Antes de nada, quero excusar a Patricia Vérez, que por un tema bueno, de cambio de horario e demais, pois non pode estar hoxe con nós. Se vos parece, entonces, comeza Javier Garrido, que é presidente da Asociación de Promotores Inmobiliarios da provincia de Pontevedra, que ademais da promoción inmobiliaria coñece de primeira man tamén o mundo da construcción, xa que actualmente é director de desarrollo de negocio dunha empresa constructora. Bueno, contamos con el porque creemos que pode aportar a esta xornada un punto de vista que representa a unha grande parte dos axentes do sector. Gracias, Javier, cando queiras. Ahí, ya está. Bien, bueno, buenas tardes a todos. Muchas gracias a los organizadores. Bien, que organizan este acto, yo creo que ya es la segunda vez que vengo. Lo organizan estupendamente, excepto por el detalle de decir el formato. Y entonces, bueno, yo no sabía que tenía que tener una intervención larga y creí que todo iba a ser mucho más tipo coloquio, pero en todo caso, el título sí que me inspira, ¿no?, para decir algo así de inicio, ¿no? La problemática del mercado de la vivienda. Vamos a ver, el mercado de la vivienda, bajo mi punto de vista, tiene varias maneras de verse, ¿no? Porque ya en la nomenclatura misma pues hay mucha diversidad. Bajo mi punto de vista no existe un mercado único de vivienda, sino que, es decir, no es comparable la primera vivienda nueva en apartamento con una vivienda unifamiliar en parcela de 1000 metros en la costa, ¿no? Son dos mercados inmobiliarios, dos mercados totalmente distintos, el público objetivo es distinto, el canal de comercialización es distinto, la construcción también es distinta y, por lo tanto, hay dos maneras de verlo, ¿no? En todo caso, por lo que he podido oír a los intervinientes anteriores, se trata más de acentuar pues, lo que aquí se pueda decir respecto a la problemática. de la vivienda. La problemática de la vivienda, obviamente, deberíamos de concentrarla en lo que es la primera vivienda nueva para la población con carácter general. Y ahí es donde sí que es verdad que hay problemas. Hay problemas, bueno, yo conozco sobre todo el mercado gallego. El mercado gallego en primera vivienda nueva está muy concentrado en dos polos, ¿no?, que son el área de influencia de La Coruña y el área de influencia de Vigo. Y en esos dos polos, pues realmente la conclusión final, y empiezo por el final, independientemente de que intentaré desarrollar, es que hay más demanda que oferta, ¿eh? Hay más demanda que oferta y, sobre todo, si atendemos al segmento de población vinculado al poder adquisitivo. Es decir, la demanda de primera vivienda nueva para el núcleo de población o la gente de poder adquisitivo medio, medio bajo, no existe, no se está haciendo, no se está construyendo desde hace bastante tiempo por distintas problemáticas. En Vigo, por un problema de una paralización en el año 15 del Plan General, por sentencia del Tribunal Superior de Justicia de Galicia, y en el caso de A Coruña, pues por más derivado de una pasividad para mí inexplicable de la administración local para dar licencias con cierta agilidad, ¿no?, que hizo que mucha parte de la inversión pues se fuera, independientemente que también había mucha inversión inicial derivada de la crisis inmobiliaria, de crisis inmobiliaria-financiera, que afectó también muchísimo a estos dos núcleos, ¿no?, tanto porque sobre todo la cuota del mercado hipotecario de lo que era entonces Caixa Galicia para el norte y Caixa Vigo y Caixa Nova para el sur era muy grande, en torno del 60-70% del mercado hipotecario en un sitio y en otro, estaban en manos de las cajas que, como sabéis, tuvieron una crisis muy relevante que trascendió hacia la inversión, ¿no?, porque allí todos los que teníamos código promotor, no, de repente las cajas, tú seguías hablando con un señor que aparentemente era el que te había dado el préstamo, pero el préstamo ya no era suyo. Y aún encima con el código promotor, los últimos tres dígitos que dan la actividad a la que se dedica el que requiere el préstamo, con esos tres últimos dígitos no te renovaban ni siquiera las pólizas de circulante para que las compañías sobrevivan en el día a día, ¿no? Eso derivó que mucha parte de esos suelos acabaron en manos de la Sareb, que fue esa entidad creada con el Fondo de Reestructuración, y ahí pues se apalancó el suelo de una manera vergonzosa, bajo mi punto de vista, desde la perspectiva de Galicia, desde luego, porque no se tuvo en cuenta la idiosincrasia particular que tenía Galicia por esa concentración del mercado hipotecario, y hizo que el suelo, aún existiendo, no salía al mercado, así de claro, porque el FROB, la Sareb empezó con 15 personas a gestionar pues del orden de 115.000 millones de euros, ¿no? Era realmente difícil que esto pudiera cuajar durante esos primeros años, ¿no? Bueno, esta acumulación de cuestiones fue lo que hizo que realmente en Galicia se estuviera durante mucho tiempo sin construir viviendas que la sociedad demanda. Después hay otro tipo de problemáticas, ¿no? Bueno, me apasionó oírte decir que hay una alcaldesa en Cataluña que se decidió para hacer el porcentaje de suelo con uso lucrativo hacer vivienda, ¿no? Porque la vivienda social aquí en los concellos realmente es prácticamente inexistente, ¿no? Hemos tenido durante muchísimos años, era un 15 aquí, ¿no? Un 15% de uso lucrativo cuando hacíamos un desarrollo de planeamiento secundario y los ayuntamientos normalmente lo revendían, ¿eh? Ese uso lucrativo normalmente lo revendían nuevamente para sacarlo al mercado, con lo cual volvíamos a tener el problema de no sacar vivienda pues a un precio razonable. Y aparte que la propia tramitación administrativa, bajo mi punto de vista, eso sí que en toda España probablemente es una asignatura pendiente. Esa solución que se le pide o esa colaboración del, del sector privado para toda esta problemática, pues hay que entender también al sector privado, que es decir, cualquier empresa, cualquier industria, cualquier negocio se sustenta en un plan de negocio. Es decir, hago la inversión en el año X y en el año X más 2 preveo que voy a tener el ingreso. Bueno, ese 2 en el ámbito de la promoción y por la tramitación administrativa es imposible preverlo. Entonces, claro que hace unos números de cobertura. Dices, bueno, pues voy a poner que el retorno lo tengo al año 3, pero es que muchas veces son al año 6. Si tienes patrimonio, al año, cuando le dé la gana a no sé quién. Por lo tanto, esto es la dificultad que tenemos, ¿no? Y aún encima más ahora, porque ahora, precisamente derivado de esa problemática que os decía de la crisis financiera inmobiliaria, cuando haces ahora una promoción y te quieres financiar en la construcción, porque ahora prácticamente, bueno, cuando yo empecé también era así, conste, porque también los tipos de interés estaban en torno al 15%, pero el precio del suelo, el suelo tienes que ponerlo como con fondos propios, ¿no? Lo cual me parece realmente que no es un tema equivocado, pero en cualquier caso, si quieres hacer la promoción con financiación, que es el 90 y mucho % de los casos, te obligan para iniciar a financiarte, te obligan a tener vendido entre un 50 y un 60%, con lo cual tienes que poner precios de ahora con un retorno que no prevés, ¿no? Entonces, necesariamente, digo, en el ámbito de la vivienda estrictamente privada, tienes que darte un margen de cobertura por lo que pueda pasar, ¿no? Los márgenes, desde luego, se han reducido muchísimo. Desde luego, en cuanto a recursos propios, se han reducido por múltiplos por varias decenas, ¿no? Porque antes realmente hubo una época en que la rentabilidad sobre recursos propios era muy grande porque prácticamente no ponías recursos propios, prácticamente financiabas tanto suelo como construcción, ¿no? Pero claro, esta cuestión que duró durante 4 o 5 años, esta situación se ha acabado, ¿no? Y ahora la situación ahora es difícil. Las administraciones hacen esfuerzo en querer actualizar precios. Los módulos de protección también se van actualizando, pero desgraciadamente no llegan. Ahora mismo lo que hace 4 años construíamos a 800, 900 euros metro cuadrado construido, ahora mismo están en torno a los 1.300, 1.400 si estás hablando de cierta calidad. Después hay que meterle, obviamente, los costes indirectos, tasas, impuestos y demás, ¿no? Y financiación. Con lo cual, para la vivienda de protección es muy difícil que el sector privado, que a no ser que sea en régimen de cooperativa, asuma esos riesgos, ¿no? Y es difícil. Y aún así, la vivienda social, que también hacen estudios sobre la base de unos precios que son muy volátiles, hace que también sea muy difícil, muy difícil. Las últimas, se lo contaba Heriberto, las últimas operaciones que hemos estudiado, pues nos dan un riesgo aproximado para ir a esas licitaciones de en torno al 19%. Hombre, que nosotros hasta un 12, 10% de riesgo puedes, digo en fase de estudio, pues dices, pues puedes intentar, porque no estás contemplando pues lo que es optimización en compras, optimización en plazo, en costes indirectos. Pero es muy difícil ir a eso. Y es la situación que estamos viviendo. Estamos viviendo una situación todavía en Galicia con unos, desde el punto de vista de la seguridad jurídica muy escasa, porque bueno, en Vigo esperemos que se apruebe ahora el plan general. En Nigrán también está a punto de aprobarse. Tenemos muchas esperanzas de poder conseguir suelo a precio asequible para poder sacar vivienda a ese mercado que la demanda, pero es que ahora mismo en Vigo no podemos sacarla, porque en Vigo es difícil comprar ahora mismo un suelo que no tenga una repercusión por metro cuadrado del entorno de los 1.000, 1.500 euros metro. Le metes la construcción, estás al final en una venta aproximada de 4.000, 5.000 euros metro. Y eso solamente vale para una determinada parte de la población, pero no, desde luego, a la que deberíamos intentar entre todos ayudar, ¿no? Eso sí, han subido también los alquileres, ¿no? Los alquileres han subido y eso hace que los tipos de interés, pues luego en términos comparativos, pues realmente se vean bastante suavizados. Es decir, ahora mismo sigue siendo, bajo mi punto de vista, interesante quien tenga pues aproximadamente entre el 20% de ahorro del valor total de la vivienda. Sigue siendo interesante alquilar, porque una vivienda media ahora pues en Vigo o en A Coruña del entorno de 250 o 300.000 euros, pues estás en 240.000 de hipoteca. La amortización que puedes hacer ahora mismo, el coste de mes a mes de la hipoteca, pues puede ser muy similar a lo que es el arrendamiento por la subida que han tenido los arrendamientos, ¿no? Disculpa, Javier. Bueno, imos un poquiño pasados de tempo. Ah, bueno, por mí. No, remata tranquilo, un par de minutos. No, no mucho más. Vou ir avisando eu, vale? Porque no mucho más, es decir, todo ha subido y entonces eso se han asimilado los costes y sigue habiendo posibilidades de hacer, pero realmente hay que ayudar y hay que ayudar de una manera más efectiva, porque está claro que algunas soluciones aportadas no están aportando solución. Moitas gracias, Javier. Vale, pasamos a Plácido Lizancos. Xa, según estades colocados. Sí, vale. Bueno, Plácido é profesor, perdona, que sí, por te introduzco. Profesor de Análisis Arquitectónico Hábitat Básico da Escola Superior de Arquitectura da Coruña. É doutor arquitecto con premio extraordinario por unha tesis sobre a conformación da Casa Campesina na Galicia contemporánea, especialista universitario en arquitectura pola cooperación polo desarrollo. Pareceunos un perfil tamén moi axeitado para falar tanto de Galicia como de vivenda. Bueno, moi ben. Moitas gracias por organizar isto, colexio, Cano, un saúdo moi cordial á platea e aos compañeiros e compañeiras da mesa. Espero estar á altura deste debate. Ben, eu son unha persona que ten unha vivenda en propiedade. Teño 61 anos, teño unha parella, gano dúas veces e media o salario mínimo interprofesional desde hai 30 anos, igual que a miña parella. Despois de toda unha vida de traballos, de invertir aproximadamente o 30% de toda a riqueza que acumulei na miña vida e da herdanza dos catro petrucios da parella, conseguimos esta vivienda, aforrándolle, obviamente, de forma absolutamente personal, aforrándolle ao Estado a responsabilidade desto. Por tanto, non sinto que teña que estar moi aquí, nesta mesa, posto que, en verdade, hai moitísima outra xente que non ten esta posibilidade, non? Son esas persoas que non leen o DOGA, que non acceden á arquitectura, que non acceden ao dereito ao teito, que non poden ter unha relación cordial ou razonable coa banca, etc. etc. Entonces vou declinar a miña invitación e voulle pasar a palabra a estas outras personas. Caso 1. Vanessa, divorciada, de José, un tipejo que ten mala memoria, tan mala que de cando en vez se esquece de pasarlle a pensión a Vanessa dos dous nenos. En eses meses, Vanessa ten que escoller si pagar a calefacción ou comprar comida. Caso 2. Anuncia, 72 anos, 40 e tantos deles en Suiza. Compraron un pisiño, un cuarto sen ascensor, hai moito tempo, nun barrio que daquela estaba crecendo en unha das cidades de Galicia. O que non sabía ela é que tempo despois Evaristo, o seu home, iba a ter un ictus e se iba a quedar postrado nunha cadeira de rodas. Non hai ascensor, nin poden poñelo, nin pode sair de aí. Aquela casa que era para ela a súa liberdade, hoxe é unha gaiola. Caso 3, Fátima, marroquí, 27 anos, inmigrante, apaña froitos vermellos nun invernadeiro. Vive ali, nunha caseta, xunto con outras compañeiras, e fixeron daquela caseta, pois, un paraíso naquele invernadeiro. Uxía, quere estudiar químicas. Esta ponte da Constitución veu a Compostela, ela é dunha vila do interior, para ver como está o tema da vivenda. Descubriu que efectivamente que as súas previsións eran certas. Todo o que preveía que podía invertir no alugueiro dun mes, hai que facerlle unha matización, é o coste dunha noite nun BNB de Compostela. Manel e Mónica, cando alcanzaron as dúas nóminas, decidiron dar o paso e comprar unha hipoteca, por tanto, comprar unha vivenda. Escolleron un emplazamiento nun magnífico bloque que se alzaba na periferia dunha das cidades de Galicia. Algo saliu mal. Aquela obra fracasou e aquelo hoxe é un esquelete abandonado. Manel e Mónica tuveron que volver ás casas de seus pais, e hoxe son propietarios dunha hipoteca coa que están pagando un trozo de placa que podrece debaixo da choiva. Caso 6. Luis Walter, venezolano, comprou un magnífico ático frente a unha prestixiosa zona dunha cidade. O seu investimento superou largamente o medio millón de euros. Gracias a eso, obtivo un visado automático do Estado español. Ninguén lle preguntou de onde procedía o diñeiro. Caso 7. En este caso me pide esta persona que sexa anónima. Entenderán ustedes que non podo decir nin o seu xénero, nin a súa idade, nin a profesión, nin ningunha característica máis. Esta persoa, chamémoslle o cidadán X, incumple as condicións para acceder ao mercado formal. Por eso, e porque non se resigna, introduciuse nunha vivenda que encontrou baleira, pretendendo armar nela unha vida. Caso 8 e último. José Vallejo tiña unha camioneta coa que facía portes, Transportes Vallejo lle chamaba. A suba do gasóleo deixouno fora de orde. Tivo que deixar de pagar hipoteca. Un día ás 7 da mañá foi desahuciado. A súa vida entrou en caída libre. Durme no caixeiro automático dunha entidade. Boas tardes. Gracias, Plácido. A seguinte participante é Ana Pardo, presidenta da Rede de Loita contra a Pobreza, que é unha rede formada polas ONGs máis representativas do sector social galego e que traballa para defender os dereitos das persoas en situación ou risco de pobreza e exclusión social. Entre as súas liñas de acción están, sen dúbida, aquelas relacionadas coa emerxencia residencial e habitacional, así que nos parece tamén moi oportuno poder ter a súa visión neste foro. Gracias, Ana. Bueno, primeiro de todo, boas tardes a todas e todos. Agradecerlle, sen dúbida, ao Colexio Oficial de Arquitectos por iniciar esta xornada e porque creo que xa dende fai moito tempo era necesaria, pero sen dúbida a día de hoxe todavía un pouquiño máis. Coido que o peor que che pode pasar nunha xornada é que o compañeiro previo que fala traslada realmente todas as ideas forza nas cales ti vas a trasladar ao público en xeneral. Pero sí que me parece que polo menos non son nada futbolística eu, pero creo que así vamos a facer un certo empate, non? Creo que viñemos falando ao longo desta xornada pois dun xeito bastante reiterado do que é do urbanismo, da estructura, da vivenda, da edificación, e temos que falar cada vez máis das persoas, porque realmente toda esa estructura que se xera e que se crea nace para dar unha resposta, para dar unha resposta á sociedade. Podemos falar de que a sociedade é cambiante, de que muda, e isto é un proceso que seguramente a seguinte compañeira pode afondar moito máis. Pero temos unha realidade en Galicia que é a que nos ven acompañando desde hai moito tempo e que cada vez é máis acuciante. Existe un movimento migratorio, un movimento migratorio que cada vez se pon máis de manifesto. Nós tamén fomos migrantes. Realmente moita poboación que chega é un valor engadido que necesitamos que se asenten bueno, nas nosas cidades, nos nosos povos, pero realmente cando chegan, cando veñen con esa ilusión de empezar ou de emprender ou de poder desenvolver un proxecto de vida, co que se dan de bruces e con que non cumplen os requisitos que o mercado inmobiliario marca para poder ter unha vivenda en aluguer e, bueno, xa falar de unha hipoteca ou de comprar algo, son datos que realmente ni se lles poden pasar pola cabeza, non? Este é un dos casos pois, bueno, que tamén detallaba o compañeiro. Hai moitas máis realidades que, o sea, hai moitas máis situacións que son barreiras no acceso á vivenda, non só os factores económicos. Temos que ser coherentes e sensatos e realistas. Existe moitísimo estigma e moitísimo prexuizo en poder achegarse a unha vivenda digna. E automáticamente o foco despois se desvía a outras realidades. Hacia onde quero ir con esto? Podemos falar de ocupación, podemos falar de persoas en situación de rúa, podemos falar de chabolismo, podemos falar desde un concepto negativo, pero a realidade que hai detrás de todo isto son persoas que realmente, como calquera de nós, necesitan ter un espacio seguro, un punto de referencia no que desenvolver o seu proxecto de vida, pero que cando chegan a ese punto e ademais de partir de, digamos, un enclave moi diferente, moi por debaixo do resto da poboación, o que se atopan é que todas as portas se lle pechan. Por que razóns? Por razóns totalmente subxetivas ou que non se poderían xustificar dun xeito lícito. Creo que non vou entrar máis en afondar en situacións porque creo que xa trasladou o meu compañeiro, pero sí que me gustaría lanzar unha proposta. Eu, despois de escoitar, non, os anteriores poñentes na primeira mesa, teño un pouco a veces a sensación de que dependendo desde onde contemos a realidade pode ser moi sinxela ou pode ser moi complexa, non? E creo que seguramente en Barcelona non foi tan sinxelo desde o minuto un, e seguramente aquí en Galicia tampouco é tan complexo. Quizáis o que nos temos que empezar é a deixar de traballar como en compartimentos estancos e entender que para resolver o problema da vivenda necesitamos a colaboración e a incorporación de todos os axentes. Algo que, bueno, eu hoxe como presidenta de APN, que represento a 33 entidades sociais que cada unha delas traballa con diferentes colectivos, pero todos persoas en situación de vulnerabilidade e que a pesar do esforzo de moitos profesionais en acompañar no seu proceso damos de bruces con ese acceso á vivenda para que podan seguir desenvolvendo os seus proxectos de vida, o que nos damos conta é que somos un axente clave, o cal tamén necesitan ser escoitados pois por todos os demais, por a vivenda, por o emprego, por facenda, porque ao fin e ao cabo, se seguimos facendo medidas e propostas cada unha de nós desde o noso compartimento estanco, ao final se dilúen, ao final non son efectivas e ao final non chegamos realmente a dar unha resposta, non? E coido que tampouco, o sea, como decía antes, que tampouco é tan complexo, que quizáis espazos como que xurde hoxe aquí, no cal estamos representados pois diferentes actores, pero actores que ao fin e ao cabo sí que vamos a impactar na realidade social, na realidade urbanística, en como vamos a construir as nosas cidades do futuro, en que necesidades teñen a poboación que temos a día de hoxe, pero a que vai a ter os nosos fillos o día de mañán, en como queremos que sexan as nosas cidades, non? Eu me pregunto, non, traballando no ámbito social, si realmente vamos a ser quen de pasar ao lado dun caixeiro, como pode pasar en París, por exemplo, e ver unha familia ou unha muller maior dormindo na rúa e que nos dé exactamente igual. Si realmente queremos avanzar como sociedade hacia aí, pois bueno, creo que decía antes unha das compañeiras, isto é o que nos espera, pero quero pensar que todavía hai bastante esperanza, que todavía vamos a ter unha mirada colaborativa e nese aspecto as administracións autonómica, local, a goberno estatal, quizáis temos que deixar un pouco de remar en contra e buscar os puntos en común para que ao final esas medidas que se implementen, que ao mellor non son a solución de base, pero sí que nos van a permitir empezar a dar pasos e empezar a construir propostas que podamos validar, que podamos analizar e que nos podan decir si vamos polo bon camiño, si temos que quizás rectificar, pero que non podemos seguir quedándonos así, quietos, non? Sin seguir avanzando, porque a realidade é que cada vez máis persoas que xa estaban en situacións de notable vulnerabilidade, pero están recaíndo en situacións moito peores, pero por outro lado, moita poboación que non estaba en situación vulnerable ou empeza a estar porque realmente xa non son quen de soster o que supón un custo de vivenda e os gastos derivados da mesma, e iso que nos está levando a toda a sociedade a estar cada vez en situacións moito máis precarias. Entonces creo e coido que é unha responsabilidade de todas e todos e para iso necesitamos o traballo colaborativo. Pola miña parte nada máis. Grazas. Moitas gracias, Ana. Moi ben, continúa María Xosé Piñeira, doctora en Xeografía e Historia, profesora do Departamento de Xeografía da Universidade de Santiago de Compostela. As súas liñas de investigación están orientadas, entre outras cuestións, hacia a ordenación do territorio e a gobernanza. Ademais, ten unha amplia traxectoria profesional en procesos de rehabilitación e renovación urbana, polo que pensamos que a súa perspectiva e experiencia seguro nos axuda a entender a situación actual da vivenda en Galicia. Moitas gracias. Bueno, eu trouxen algunhas diapositivas simplemente por amosar algúns datos e tamén fomentar o debate, non? Concordo cos meus compañeiros e compañeiras de mesa e cos ponentes que interviron anteriormente de que o problema da vivenda é un problema que vimos arrastrando xa desde hai moito tempo, é un problema que se foi cronificando e que é o suficientemente importante e tangible como para que pase desapercibido como pasou durante moito tempo por parte das políticas públicas, non? Digamos que cando se fala das vivendas, do volumen de vivendas, bueno, non tiven tempo de actualizalo a cartografía, digamos, para o censo de 2021 e demais. Sempre se pode dicir, bueno, pois é que non hai suficiente vivenda. Bueno, aí tedes, por exemplo, pois unha cartografía onde se nos expón as vivendas baleiras que temos en Galicia por cada 100 habitantes, por exemplo, e un pouco a evolución da poboación, non?, a nivel municipal e demais. Entón, é un pouco tamén reflexionar pois si realmente necesitamos seguir construindo ou si temos que aproveitar o parque inmobiliario que temos, non? Porque, bueno, construir, aquí antes se falaba pois do espacio de Coruña, do espacio da área de Vigo e demais, en color rosa tedes todas as construccións e os procesos de artificialización que se derivaron da construcción de baixas densidades, por exemplo, non? Entón, pois nos pode dar máis ou menos unha radiografía de como se foron expandindo, digamos, os espacios construídos nas periferias, nas coroas periféricas das nosas principais cidades. Eu, bueno, pois concordo con compañeiros e demais de que o problema que temos realmente hoxe en día é a pérdida de asequibilidade para acceder a unha vivenda. Estamos atendendo a unha doble velocidade, non?, no que son o incremento dos salarios, que crecen lentamente, non?, se incrementan lentamente, e os precios que van acadando as vivendas, tanto no que atinxe ao que a compra da vivenda como tamén o alugueiro, non? E moitas veces nos ceñimos no que son as persoas de rentas máis baixas, pero, como expuxo Plácido, estamos unha clase media tamén que por calquera circunstancia nos podemos ver abocados pois a estar nese ratio máis baixo, non, da sociedade, ou non tendo ningún problema estando traballando, os nosos salarios non dan para acceder a unha vivenda, non? Aquí tedes un pouco pois como está o precio do metro cadrado e vos podedes dar pois unha idea do esforzo que teñen que facer as familias galegas pois para poder pagar estos prezos, e vos podo dicir que os costes das vivendas son unha sobrecarga pois para máis do 40% dos fogares galegos. Nos intentamos combinar a nivel intraurbano o esforzo que se ten que facer, combinando, digamos, os datos dos prezos de alugueres por barrios cos niveis de rendas, non? E sempre nos pode parecer, pois o esforzo vai a ser maior naqueles barrios, pois é o mellor que sempre os coñecemos porque foron máis conflitivos desde un punto de vista social, que ademais coinciden cos de promoción pública e demais, pero nos chama bastante a atención de que incluso nos sectores de rendas máis altas os esforzos tamén son bastante importantes, non?, os que hai que facer. En cidades como Santiago, pois podedes ver aí pois o esforzo do aluguer no casco histórico é de 38,7. Isto ven un pouco a colación das zonas tensionadas, non? Cando decíamos zonas tensionadas, hai que ver tamén a realidade de cada unha das cidades, e non coller o concepto como sucede moitas veces, non?, que se pon de moda e falemos todos de zonas tensionadas sin analizar polo miúdo as circunstancias que se rexistran, non? Pois penso que hai que depender moito dos datos e da recollida de información, e eso sí que o quero poñer sobre a mesa, porque moitas veces nos falta información. Estamos falando de facer política de vivenda, política pública, pero se non temos datos, dificilmente podemos argallar, non?, unhas políticas que sexan realmente efectivas, non?, que a realidade social que temos. Bueno, isto serían as rentas en Santiago. En relación á vivenda pública e social, xa se comentou en exposicións anteriores de que estamos nuns niveis moi baixos. Eu pois, me gustaría, bueno, que se superpón, É decir que, claro, a vivenda obviamente sempre foi destinada a adquisición en propiedade, menos en alugueiro, non? E demais, bueno, podería ser unha alternativa, aunque o coste de xestión o mellor destas vivendas pois sexa importante para a administración, pero mellor tamén se poden buscar outras alternativas nas que nos inquilinos pois sexan conscientes de que teñen que manter esas vivendas, non? E demais, e penso que tamén un tema bastante importante é acabar ca estigmatización do concepto de vivenda pública, non? Estamos como recollendo, digamos, o concepto de vivenda dos anos 60 e demais, onde estaba toda a xente de rentas máis baixas con unha serie de problemas, cando ahora pois estamos vendo que é posible promover este tipo de vivenda pública e demais por diferentes zonas da cidade, con bons acabados, con, digamos, todas as ferramentas para a transición enerxética. Bueno, pois eu sempre poño de exemplo pois algúns barrios, por exemplo, de Navarra, non? Concretamente en Pamplona, donde se están levando a cabo pois este tipo de cuestións. Bueno, simplemente traía unhas diapositivas porque penso que é o momento de repensar, non? De como facer a política de vivenda, pensar por que a vivenda é inasequible e inaccesible, que cambios se poderían facer, non?, para que puidera ser asequible, que ferramentas políticas son as axeitadas e, digamos, que condicións son as necesarias para que se podan implementar. Penso que aquí temos moito que facer todavía de cara á transición enerxética, non? E, digamos, favorecer o confort habitacional tamén das vivendas, non solamente dar acceso a vivendas, sino garantir unhas condicións de habitabilidade para toda a poboación nesas vivendas. Repensar a forma urbana. Aquí, sobre todo, me gustaría salientar o tema da relación que debería de haber entre administracións a nivel competencial, porque sí que é certo que mentras as competencias en termos de vivenda pois dependen do goberno autonómico, ao final urbanismos, as competencias quen as ten é a administración local, non? Entón deberían de conxugarse, digamos, os plans de vivenda e demais pois cos temas do urbanismo específico de cada unha desas cidades, non? E, bueno, pois, obviamente, en termos de cohesión social, de repensar como favorecer o acceso a unha vivenda asequible, non? Hai que reactivar o mercado da vivenda, temos as vivendas baleiras, temos os esqueletes que alguén citaba hai un momento, non? Que podemos facer con eles? É certo que se falou aquí tamén de que están os grandes tenedores destas vivendas, non? E demais, bueno, como acceder a eles é complexo, pero tamén concordo que hai que ir pouco a pouco, non? Nestos términos, bueno, pois facer unha provisión de vivenda social, e non solamente basearnos no que son os espacios urbanos, temos tamén uns espacios rurais que antes comentábamos, donde tamén o problema da vivenda está presente, e, pois tal e como comentábamos no café, a solución non pasa por dar unha vivenda no espacio rural, sino que ten que ir acompañada de outra serie de políticas de incentivación económica, de equipamentos, de infraestructuras que hagan tamén confortable vivir neses espazos. Nada máis, moitas gracias. Bueno, pois moitas gracias polas vosas exposicións. A verdade é que responden xa bastantes das cuestións que tiña pensado preguntarvos, pero a primeira a vou a traer un pouco ao noso campo da arquitectura e do urbanismo. E quería preguntarvos si sería conveniente recuperar o protagonismo do urbanismo e da arquitectura na planificación destes modelos urbanos e territoriales aos que aspiramos. E non estou pensando solo nunha planificación de arriba a baixo, sino de abaixo a arriba tamén. Quería preguntarvos, porque polo que vexo, bueno, polo que fun escoitando, quizáis non hai unha planificación territorial, digamos así. Cada zona do territorio ten as súas circunstancias, como comentabades agora, pero quería falar sobre este tema. Como entendedes vos e de que maneira, dende urbanismo e arquitectura, se pode mitigar, resolver, mellorar a situación da vivenda? Si, calquera pode empezar, pero se non, digo eu. Si es que, claro, teño que xogar aquí un papel excesivamente materialista ou economicista, o sinto, pero que favorecerá sempre cando se diseñen áreas urbanas e edificacións que se podan facer a un coste razonable. Se non, esa solución terá que dar a administración única e exclusivamente. Digo, dende o punto de vista da marxinalidade, que recoñezo tamén que é unha parte do que estamos a falar que eu menos coñezo, non? Si que teño a percepción do que é a poboación máis visible, se me permitide decir, non? Probablemente esa marxinalidade sobre a que traballades estupendamente e a sensibilidade, dende logo, a teñen todos, as temos todos nós, no, eu non a coñezo, non? Eu coñezo dende abaixo para arriba, sí que a coñezo, e tamén coñezo cando mira, me acordaba cando Plácido falaba de esas persoas, non? As que obviamente unha sociedade que se considera como tal ten que botarlle unha man como sexa, pero tamén me acordaba dun home de Portonovo, que estaba na mar, tiña a man toda non, agrietada, non, da salitre. Bueno, pues ese home é millonario ahora mismo porque tiña un terreo al lado do campo de fútbol de Silgar. É millonario. Non? Moita xente de alí, que coñezo ben esa plaza, non, de Portonovo, Sanxenxo e demais, lle pasa o mesmo, non? É dicir, o solo maioritariamente en Galicia, tamén nas cidades, está en man de a xente é propietaria por herencia. E a especulación que se fai sobre o solo que socialmente, baixo a miña perspectiva, dun liberal xa con anos, non? Teóricamente onde maior posibilidade, ou en mi concepto liberal da economía con carácter xeral, se podría intervir, porque realmente que a liña estivera aquí ou estivera alá é que fai que este señor sexa rico e este non poda vender o terreo, non? Por lo tanto, a sociedade estamos dándolle a ese señor unha posibilidade edificatoria que probablemente de alguna maneira se podría facer revertir na propia sociedade. Bueno, por lo tanto, que maneira pode intervir? Bueno, son un apasionado do vosso traballo, por lo tanto, seguro que pode intervir en muitísimos outros conceptos, non? Pero en canto a custo, en canto a crise que estades a falar, ou que están a falar os compañeros desta mesa, dese segmento de población, moita delas marginal, non se me ocurre como. Bueno, eu son arquitecto, doctor arquitecto, incluso profesor da Escola de Arquitectura, incluso fun director dunha Escola de Arquitectura. Eu teño que decir que efectivamente se trata dun tema de construcción, pero de construcción dun contrato social renovado, non de construcción de edificios ou de beirarrúas ou de repartos de suelo urbanizable e de cargas e non sei que. Por suposto, eso tamén, porque na medida en que forme parte da construcción dun novo contrato social. Por qué? Por qué somos capaces de xerar como sociedade tanta riqueza e somos tan incapaces de repartila, de facer que chegue o bienestar a todas as persoas? Cual podría ser o lugar dos arquitectos e das arquitectas, da disciplina de arquitectura, de planificación urbanística? Creo que en este momento de crise sistemática, que unha lei e enseguida e un decreto e unha norma e unha liña de créditos e unha superlínea de supercréditos é enseguida superada pola realidade, creo que nós, os arquitectos e as arquitectas, repito, deberíamos ser as persoas que intermediarian entre as persoas que carecen deses dereitos fundamentales, como o dereito a teito, o dereito á cidade, etc., etc., e o aparato estatal. Deberíamos ser os facilitadores, deberíamos poñernos de parte, intermediar, facerlles lexible todo ese cúmulo de cousas, algunhas das cuales vimos aquí, convertilos da maneira máis rápida posible en dereitos reales que hoxe non teñen as persoas. O sea, constructores, sí, de dereitos. Bueno, eu creo que realmente tedes e é un papel clave o que podedes desenvolver. Ao fin e ao cabo, tanto como se desenvolven, o crecemento, o xeito en como se estructuran, pero tanto ten, o sea, unha cidade como un pobo, vai a marcar de algún xeito que a poboación realmente se sinta acollida e que irá estar nese espacio. Coido que, de novo, non, o que decía o compañeiro, é dicir, ata que punto todos os operadores que de algún xeito estaban ou están vinculados co desenvolvemento urbanístico, co crecemento, están operando cunha mirada pois, dun xeito maior ou menor vinculado con un certo lucro, non? E canto necesitamos dunha responsabilidade que sexa máis social, máis colaborativa, máis de entender que de pouco nos sirve ter como unha parte da poboación moi ben asentada, moi ben acomodada e outra que realmente cada vez está en situacións moito máis precarias, non? Cando decía, non coñezo, non, Javier, cando decía Javier, non coñezo esa realidade, non, que vos acompañades desa marxinalidade, podo che decir, Javier, que non é algo que este tan lonxe, nin tan alexado, non? É algo O que non é estudiado, non sei que facer, sei como o mesmo que calquera que te encontres ahora mesmo na rúa. Eu coido que, por exemplo, cando vivimos situacións como foi a pandemia, na que de repente os postos de traballo se tambalearon os de todos e non tiñamos moi claro se íbamos a cobrar o mes siguiente ou non, e pagábamos un alquiler e non sabíamos se o propietario iba a ter a ben unha boa vontade de deixarnos aí, de repente todos vivimos nas nosas carnes a realidade que viven todas as persoas que acompañamos. Non estamos falando, cando falamos de vulnerabilidade residencial, de persoas en situación de pobreza, coido que de novo aí está o estigma e o prexuizo, é que non hai tanta diferencia, que son persoas como a nós, simplemente que, por desgraza, moitas veces a propia sociedade non nos pon no mismo punto de partida. Si conseguimos construir e organizar cidades que vinculen os espacios de recuperación, de vínculo, de integración, quizáis eu me vou máis ao meu ámbito, tedesme que perdoar porque eu son da intervención social como tal, non? Pero realmente a clave, o fin e ao cabo, das persoas para mitigar o estigma, para que realmente todas as persoas podan acceder a dereitos, está na que as persoas se coñezan, vinculen, e para eso a construción de como se articulan as cidades ou mismamente como se articula unha única edificación xa pode conlevar a que de algún xeito forcemos ou dun pouco artificial a que as persoas se encontren e interactúen ou que as persoas realmente sexamos cada vez máis individuales. Eu creo que ese pequeno movimento xa marca moito hacia onde queremos ir. Sí, non sei, por acabar a ronda, eu penso que tedes un papel fundamental no sentido de que sodes os creadores de cidade. Entón, o tema é saber que modelo de cidade queremos, e que barrios queremos, e como articular esos espacios urbanos, non? Entón, creo que aí está a clave, é dicir, volver ao de antes ou ser máis creativos e buscar novas fórmulas que artellen pois un urbanismo que dé cabida a toda a poboación, non? Antes comentábamos pois o tema da segregación vertical o mellor nos edificios, non? E demais. E a min me recordaba pois que o mellor pois noutras cidades europeas onde se levaban a cabo estas circunstancias, as mesmas iniciativas, e, bueno, como me din algunha volta por Gracia e demais, pois claro, non é solamente eso, penso, sino que unha persoa que o mellor poda ter aí unha vivenda, cando vai comprar unha barra de pan, pois o mellor lle cobran pola barra de pan pois 2 euros, non? Ou 1,50 € e demais, e que se a ten que comprar todos os días ou varias barras de pan, pois o mellor se lle vai un pouco das mans. E como pasaba en Oslo, pois tiñas que ir pois a algún barrio que quedara próximo para chegar a un supermercado e que poideras facer a compra, non? Con normalidade. Entón, nós, como xestores do territorio, tanto os arquitectos como os xeógrafos, penso que debemos de coidar esos aspectos e cando artellemos pois unhas promocións de vivendas e demais, tamén cuidar, pois agora que estamos sempre falando da cidade dos 15 minutos, a cidade dos 15 minutos para todos, non? E demais. Es non solamente ter un acceso a unha vivenda, sino ter un espazo que rodee esa vivenda que tamén sea integrador. Pero, bueno, penso que é fundamental o papel que podedes representar, non?, na creación desta cidade. A seguinte pregunta igual un pouco, bueno, polémica, pero gustaríame facela. Pensando en todo isto bueno, que fomos comentando das vivendas baleiras, do turismo, do cambio un pouco cultural que comentabades tamén. De que xeito se podería facer, estimulando ou sancionando? É dicir, como chegamos a ese punto? Porque, bueno, non sei, decidemos. No, estimulando, pois, claro, estimulando os propietarios que poñan a venta ou que o fagan para a vivenda residencial non turística ou de alguna maneira, pois eso. Non quero decir sanción dura, pero de alguna maneira facer, pois bueno. Que? Bueno. Estou me metendo nun lío, non? Vivenda e outro tipo de tipoloxías arquitectónicas. Vale. Non moi lonxe de aquí hai unha terminal aeroportuaria vacía, por decir un caso cercano. Que facer? Bueno, eu creo que a primeira cuestión que hai que facer é poñerlle número a estas cousas, é dicir, cantas son? 5.000, 10.000, 6.000 millóns? E facer públicos esos números, poñelos encima da mesa, ubicalos xeográficamente e analizalos. Probablemente entonces en ese momento a sociedade cos seus arquitectos e arquitectas actuando como facilitadores podan tomar, xuntamente coa clase política, tomar as decisións oportunas. Pero é que de momento estamos falando no aire, sabemos que hai 20 e tantos por cento de vivienda baleira pois na cidade de Coruña, un 60% en Fonsagrada, non sei que, pero non sabemos nin cuántas son, ni onde están exactamente, nin de que características materiales. É dicir, que temos que facer un traballo aínda fundamental, que é poñerlle nome a todo isto. Probablemente, e non quero adiantar solucións, probablemente algunhas delas teñan que virse abaixo, non? Probablemente xa porque están ubicadas en lugares sensibles, porque están deterioradas, como era o caso da parella esta que comprou unha placa e está aí pudrecendo. Bueno, habrá que velo, habrá que velo. Pero, ante todo, datos, información. Eu concordo, é dicir, pero plenamente, ademais. É dicir, pois non sei, entón, a ver, é que estou aí, a ver, pois que concordo co tema dos datos, é dicir, era o que decía antes, non? Nos podemos chegar a saber ata que nivel un espazo pode estar tensionado por vivenda turística si temos os datos reais e os comparamos cos alugueiros tradicionais, non? E podemos ver se hai unha convivencia tranquila ou se hai unha convivencia tensionada, porque non é o mesmo mellor ter aquí pois 900 vivendas turísticas no que é Almendoa de Santiago que ter 900 vivendas o mellor no que pois un espazo urbano máis amplo como pode ser Coruña ou como pode ser Vigo, non? E que as realidades son diferentes, así como a actividade turística tamén pode ser diferente, non? Hai que analizar que tipo de actividade turística se desenvolve nas cidades, entón ver pois cales son os impactos que se derivan, non? Entón, concordo plenamente con que hasta que non teñamos a información, é o mesmo para as vivendas baleiras, é dicir, se nós queremos facer intermediación, tamén teremos que saber que parque de vivenda é o que podemos ter de cara a facer esa intermediación, non? Eu, bueno, en relación ao que comentan os compañeiros, é que tamén é necesario non coñecer, pero sí que quizáis traer unha pensada ao conxunto, non, moi vinculado sobre todo coa vivenda baleira, non? É dicir, eu creo que, bueno, vou falar dunha realidade que eu teño máis próxima, que é na cidade de Vigo, hai certas rúas en concreto da cidade de Vigo nas cales, bueno, pois que foi un pouco a historia, non, da vivenda, poboación que migrou a Europa, volveu, xa non se asentou en entornos rurais, senón que se quedou pois na franxa atlántica. Que fixeron? Invertir en ter a súa vivenda, que era o que tocaba, unha, dúas, a veces, pois bueno, desde aí. Que fixe, o sea, esta poboación que agora mesmo xa ten unha idade, pois, bueno, de 70, 75 anos máis ou menos, voltaron á vivenda orixen, ao seu pobo, de onde eran orixinarios. E esas vivendas que nun primeiro momento a construción un pouco cultural era pois para os meus fillos ou bueno, pois por a familiar máis cercano, pero finalmente pois os fillos e fillas xa non están o mellor aí, ou a súa idea de vida dese desenvolvemento vital é outro. Entonces, realmente hai rúas en cidades como, por exemplo, Vigo, que prácticamente teñen un gros, o sea, en todos os edificios atopámonos cunha media a veces de dúas, tres ou máis vivendas que sabemos perfectamente que non están, que están aí, que están pechadas. Que pasa si realmente lles preguntas? O sea, creo que necesitamos tamén saber por que razón non se move esa vivenda. Claro, quizáis se tamén analizamos que estamos falando de poboación moi maior, envellecida, que realmente de base ahora mismo non ten unha necesidade económica e que todo o que escoita moitas veces continuamente é que poñer a súa vivenda en alugueiro lle vai xenerar problemas, home, pois eu tamén collería e diría: "Pois me quedo como estoy", non? Pero quizáis se actuamos dinamizando, favorecendo, fortalecendo e asegurando que realmente que poñas a túa vivenda en alugueiro vai a vir acompañada dunha serie de garantías que xa non só sexan económicas, sino que tamén vai a veces pois nesas realidades nas que pode haber un certo conflicto veciñal ou unha relación que lle impacte de algún xeito, poder facilitar esos procesos. Eu estou segura que ao mellor non conseguimos motivar que haxa un cambio salientable, pero, como dicía ao principio, os pequenos exercicios ou as pequenas prácticas son as que nos van a permitir demostrar que se poden ir facendo cousiñas e que hai avances. Entonces, quizáis non é tanto, o sea, podemos pasarnos a parte, obviamente, de penalizar, sancionar, non? E que é unha medida lícita e que está aí enriba da mesa, pero creo que quizáis temos que ver que perfil de propietarios de grosso temos na nosa realidade nas nosas cidades. E eu coido que na franxa atlántica ainda temos moito este perfil de propietario que non aluga porque descoñece, porque ten medo, pero que a veces despois, a través de certos programas ben acompañados con apoio, de repente ve outra realidade e dice: "Bueno, pois non estou tendo unha perda, realmente podo ter ese patrimonio sostido e dándolle unha oportunidade a unha persoa", pero creo que hai que explicar as cousas ben e desmontar moitos medos, moitos prexuizos, moitas ideas que están aí no calado social e que están facendo moito dano. Bueno, sí, en alguna parte de la pregunta es una provocación, pero no, digo de broma, ¿no? Probablemente sí que en una acción de ese tipo es verdade que hai moita vivenda que non se pon no mercado en aluguer por medo, por a inseguridade xurídica. É unha cuestión moi relevante porque sobre todo tamén pasa na costa, non? Na vivenda residencial, non? Claro, se computa como vivenda baleira a vivenda aínda que fora de inversión, non? Porque é un concepto socialmente que pode aparentarse de fácil intervir na vivenda baleira por inversión e non sei, nas accións de Telefónica ou eu que sei, del BBV, ou a Caixa, que gana un montón de cartos. Bueno, por que non hacia eles, non? É dicir, hai un momento nas crises económicas é verdade que moitas veces a vivenda se convirtiu en unha inversión refuxio. Dito sea de paso que moita parte desa inversión no ámbito da arquitectura potenciou proxectos moi relevantes. Non? Cando os cartos veñen ao mercado, pois potencia a facilidade de que os creadores pois fagades un traballo máis relaxado probablemente. Non? Por lo tanto, sí, hai accións que se poden tomar. Eu penso que quitar o medo á xente que propietaria, é verdade, tiño moitos casos, durante algúns dos 35 anos que levo neste sector, os primeiros anos tiña unha axencia inmobiliaria. É verdade que en Vigo se daba moitísimo o caso que estabas a decir. Eu coñezo casos de xente que estaba en Suiza, pois que era a muller era porteira, outro facía mantemento e tiña un par de apartamentos aí en Lóriga, ou en unha calle pequena por aí cerca de Troceira, pois en aluguer, pero que estaban acojonados porque decían: "Oye, si me lo destrozan, si me lo dejan de pagar", tal. Aí as administracións, pola vía dos avales, da seguridade xurídica, xa hai, non? O programa que existe, que explicarlo antes, o programa que dá garantías aos propietarios, e é cierto que sigue habendo reticencias, porque la sensación de inseguridad trasciende cualquier otra posibilidad, pero es una, bueno, hay una triple garantía: garantía de cobro de renta, garantía de asistencia jurídica y garantía de recuperar la vivienda en el mismo estado de conservación, con una ayuda para la adecuación. Y son programas que llevamos con ellos años y años y no pasa del centenar de viviendas, es decir, incluso gestionado a través de agentes de la propia inmobiliaria para que gestionen esto y tal y tal. Yo simplemente como pequeño apunte y tal, Ana, sabes que efectivamente hay colectivos que están de difícil cobertura por ciertas circunstancias, pero también hay programas que intentan, pues, cubrir esas situaciones de gente que en un momento determinado, pues por una circunstancia de que se le tuerce la vida, pues efectivamente, para eso tenemos el bono alugueiro, que cubre el 100% del alquiler. Es cierto que tiene que buscar su vivienda en el mercado, porque nosotros no tenemos capacidad para atender puntualmente la necesidad que va surgiendo en cada ayuntamiento. Para eso es importante la colaboración con vosotros, con entidades prestadoras de servicios sociales en materia de vivienda. Intentamos colaborar en eso, pero nosotros en nuestra parte sí que intentamos dar una cobertura económica con 5 años de renta y demás, ¿no? Y en lo que se refiere al tema de, efectivamente, de las viviendas vacías, teníamos todos, yo creo que mucha esperanza con que el censo del año 21 aclarase la situación de vivienda vacía. Yo creo que lo complicó mucho más, es decir, los datos desde el análisis que hicimos en el observatorio son muchísimo más confusos que el censo 2011. Está computando como vivienda vacía todo aquello que no tiene contrato de alta en electricidad o que tiene unos consumos mínimos y por lo tanto lo que sale es decir, una vivienda que no tiene un contrato de alta, la mayor parte de ellas que están en ruina, y por lo tanto sigue computando como vivienda en ruina y de ahí salen las cifras que salen en Galicia con ese volumen de vivienda vacía y demás. Y por lo tanto, efectivamente, la única forma es que haya un buen censo de vivienda vacía que nos permita tomar decisiones sobre esa materia, ¿no? Perdón, eu algo que sí que quería trasladar, bueno, obviamente as entidades sociais veñen cada vez, pois, traballando tamén máis preto bueno, co IGVS da man, non? Porque obviamente temos que ir buscando solucións, pero eu creo que tamén aí hai unha parte que quizáis necesitamos reflexionar a veces nas axudas económicas, como é o bono do que estás falando, que creo que é unha medida bueno, potente, que ten un impacto moi en positivo e que sobre todo nunha primeira etapa eu creo que conseguiu facilitar o acceso á vivenda a un grupo importante de poboación, pero tamén é verdade que creo que temos que analizar dúas realidades, non? E que o decía antes ao principio de todo. Claro, esa axuda está aí, se lle deposita a persoa en situación de vulnerabilidade, pero que eu algo que tamén trasladaba ao principio de todo, que non o facía así de forma trivial, é o feito de moitas persoas non se quedan fora do mercado inmobiliario solamente por un factor económico. Entonces, o bono está moi ben, queda xenial, é unha alternativa, pero temos un grupo de poboación que son os máis vulnerables que realmente se quedan igual que están, pero é máis, creo que non se quedan igual que están, é que de base, e inda que entendo que non é o obxectivo para nada da Administración con esta medida, o sentir que teñen as persoas é de que non o están facendo ben. Porque teño unha axuda, porque fago o que se me pide, pero de base sigo sen conseguir unha vivenda. E ademais esas axudas teñen unha temporalidade, é dicir, ti tes que conseguir unha vivenda nun tempo determinado, se non pérdela, non? Entonces, de novo, que lle estamos poñendo é como un estigma engadido ás persoas que xa sufren a realidade en primeira persona do mercado inmobiliario, cando deberíamos intentar darlle unha pensada aí de como podemos de algún xeito artellar, porque non é só o factor económico, é todo o que hai detrás e que ademais, o sea, sinto decirlo así, pero por desgracia cun mercado inmobiliario que moitas veces é moi hipócrita, porque non son transparentes, porque obviamente estamos falando dun delito, non? Pero sí que vivímolo constantemente cando hai un traslado de un perceptor de Risga, yo non le alquilo nada, ou unha persoa con ingreso mínimo vital, yo non le alquilo nada, ou se eres unha familia xitana, aquí no te quiero. Entonces, creo que temos que buscar tamén como ese tipo de medidas que nacen sobre todo para dar respostas máis vulnerables o siguen deixando fora, non? E de aí ver como podemos, e bueno, parte, pues, esa creación de un parque social que realmente a esos colectivos máis vulnerables os poña nese punto, non? Un pouco de igualdade coa demais poboación. Perdón, porque quería trasladar. María José, non sei se Sí, no, quería trasladar unha reflexión, non, de que aquí sempre se di, bueno, é que os propietarios ao mellor teñen medo que lles estropeen as vivendas e demais, e como sacabas a colación o tema do turismo, pois tamén plantexar se o turista non deixa malas vivendas. É dicir, cando as aluga, non? Porque xa saliron bastantes noticias na prensa de "me destrozaron o piso" e demais, non? E logo, un pouco aquí a colación, bueno, pois xa que estamos na universidade e demais, pois sí que Iago Lestegás fixo un pouco de referencia aos estudantes, e sacalo tamén a colación, non? Porque moitas veces temos unha poboación flotante, por chamarlle de algunha maneira, que no caso de Santiago poden ser estudantes, pero noutras cidades poden ser traballadores de outros sectores e demais, que se están vendo expulsados, digamos, cara xa non a primeira coroa periférica, nin a segunda coroa periférica, sino que se teñen que ir a 40 quilómetros para atopar unha vivenda. Entón, eso sacamos de enquisas, non é que nos estemos tendo unha visión subxetiva, sino que fixemos unha enquisa aos estudiantes da Universidade de Santiago. Entón, nos están salindo estos datos, non? Entón, en relación ao que comentabas de que facer, tendo en conta o que se comentou antes de favorecer, non?, que os propietarios sexan conscientes de que, bueno, pois é unha alternativa, eu penso que sí que hai que tomar unha serie de medidas desde o ámbito político, pero empezando a reflexionar que cidade queremos, non? Cidade na que resida a xente ou cidade na que teñamos turistas, ou queremos pois unha zona para turistas e outra zona para residentes, non? Entón, eu penso que sí, porque non quero esquecer de que agora os propietarios que din que os turistas son a alternativa, non, económica e un complemento económico, que sí que é certo, non digo que non, ata que hubo a proliferación das plataformas turísticas, vivían do alugueiro dos estudantes. Os grandes tenedores de vivenda en Santiago tiñan os estudantes como rentistas, non? E demais, as condicións de inversión para a mellora de vivenda pois non eran moi elevadas, porque todos os que estudiamos en Santiago as sufrimos, non? Sufrimos as humedades, sufrimos que non nos pintaban, nin que nos arreglaban o forno, nin cousas de estas, non? E cando ti tes unha vivenda turística tes que facer un investimento, non? Para poñela bonita, que sea atractiva e demais, e bueno, simplemente traer esta reflexión porque moitas veces din, pois me van a estropear, pero bueno, que compensa, non? Ter uns residentes ou ter pois uns turistas. Quizáis o mellor pois se poden buscar fórmulas nas que se busque a convivencia, non?, de ambas actividades, que se está atendendo cara a esa línea, pero bueno, simplemente poñelo sobre a mesa. Vale, e a última pregunta, porque xa estamos un pouco. Hai moitas preguntas que me gustaría facer. Esta xurdiu así un pouco sobre a marcha, probablemente polo meu deje de persona que ven do interior. Gustaríame saber, tamén dende o punto de vista da planificación territorial, si pensades que o tema da vivenda é un aspecto relevante tamén para solventar ou de alguna maneira mellorar eses desequilibrios territoriales que existen entre interior, eixo atlántico, rural, urbano, si pode axudar tamén a investigación en diferentes tipoloxías, en diferentes maneiras de habitar, na mixtura entre a produción e o habitar, non sei, en realidade a miña opinión é que se debería planificar todo de algunha maneira en xeral, non mirar concello a concello. Non sei a vosa opinión e se pensades que a vivenda sí pode ser un punto de inflexión que axude o noso territorio de algunha maneira. Sí. Bueno, disparei eu primeiro. Bueno, pero indiferente. Claro, cando estamos falando de política de vivenda, non estamos falando apenas do dereito a teito. Digo, apenas entre aspas, que non é pouca cousa. A política de vivenda é central para moitas accións indispensables dun Estado social de dereito. Repartir a riqueza da que falaba antes, executar a acción social atendendo ás persoas excluídas, a terceira idade, atendendo con parámetros de xénero, atendendo as migracións, estámoslo vendo, non? A política de vivenda permite xestionar a cidade, organizar a cidade, organizar e procurar o dereito á cidade, manexar, por suposto, os desequilibrios territoriales, reestablecendo a xusticia espacial perdida en Galicia e non encontrada. A política de vivenda tamén, por suposto, por abundar na palabra, e xa me calo, pois sirve para ter conta do medio ambiente, do futuro do patrimonio histórico, etc., etc., etc. Entre los, como dixen, respondendo especificamente a ti, para restablecer, por suposto, a xusticia espacial, claro que sí. Si a pregunta é se se podía facer mellor, a resposta é sí. Absolutamente, radicalmente sí. Que as cousas se fixeron moi mal, pois probablemente. Dende logo se debería haber pensado mellor a mobilidade da poboación, non? Que non sei se é a eso ao que te referes, non? Nós temos en Galicia 2 millóns de hectáreas e moitas decenas de miles de núcleos de población, 315 concellos, moitos deles núcleos de población con 3, 4, 5 habitantes, moitísimos deles. Non se pensou realmente cando esa xente iba ás cidades, non? Desde logo non se pensaba desde o punto de vista de diseño na felicidade, eso o teño clarísimo, non? Porque non se pensaba que, é dicir, o cambio radical que podría ser volver, mas no punto de vista de agora con esta perspectiva dos anos moito máis, non? Unha aldea maravillosamente ese é un apartamento de dos dormitorios en polígono de Coia. Home, eu creo que non se diseñou a cidade, e iso que Coia probablemente sea uno dos solos urbanísticos máis aceptables, pero non se pensou realmente nesa cidade en facelo axeitadamente. Ah, eu penso que sí, que pode ser un factor clave de dinamización dos espacios do interior. Quizás chegar a ese equilibrio total é complicado, non? Pero sí que o mellor determinados núcleos pois que podan ter unha maior bueno, un maior dinamismo e demais, porque claro, Plácido fala da política de vivenda e concordo totalmente en que ten que ir de ámbito social e demais, pero tamén penso que ten que ir acompañada, como dixen antes, de outra serie de políticas, non? Tes que ter unhas. Home, hai algunhas persoas que prefiren estar ailladas, non? Pero a maioría preferimos ter pois unha boa comunicación, ter pois unha serie de servicios que entendemos que poden ser básicos, non? E demais. Entón, bueno, pois para familias o mellor pois novas que teñen nenos e demais, pois pides uns centros educativos próximos e demais, pero sí que, por exemplo, pensando en cabeceras comarcais, non? Que xa teñen estes equipamentos e demais, por que non? Porque a vivenda non vai a ser un incentivo, non?, de dinamización deses espacios ou mesmo de núcleos próximos ás principais cabeceiras comarcais, non? Eu penso que sí que podería ser unha alternativa. Bueno, non vou a ser nota discordante, obviamente estou totalmente de acordo con que ten un factor clave. Eu, o sea, falábamos antes no café de algunhas experiencias que coñecemos, bueno, a nivel moi pequeniño, pero que realmente son experiencias de éxito que quizáis nos teñen que servir para poder facer un aprendizaxe, non? E en algúns concellos, non, que realmente estaban perdendo poboación, que sí que había vivenda, pero que non hai, temos que tamén ser coherentes que a cultura do alugueiro no entorno rural todavía está nos luz, non está de todo moi levada a cabo, pero sí que pois familias migrantes con peques que estaban buscando unha alternativa onde empezar o seu proxecto de vida, que non necesariamente encaixaban nese contexto urbano que de base pois, un pouquiño máis individualista, que non lle poñía tan sinxelo, e por outro lado tiñamos concellos que estaban perdendo poboación, que tiñan vivenda e que necesitaban da chegada desas familias. Que acontece? Que non podemos poñer só o foco, como tamén decía pois antes, na vivenda. A vivenda. vivenda é ese punto no que a familia necesita chegar ou a persoa necesita chegar, pero obviamente ten que vir acompañado, pois, de alternativas de emprego para soster o que supón ese alugueiro, de poder ter os recursos necesarios. Creo que a veces tamén temos esa tendencia de pensar na recuperación dese rural noso que é moi bucólico, pero que é moi pouco facilitador, non? Eu pertenzo a esa parte e empatizo plenamente con el, é moi bonito, pero claro, despois pasa un inverno ali no medio da nada, non? Entonces, quizáis temos que empezar a replantexarnos que quizás hai que ir avanzando, pois, de novo paulatinamente. Temos poboacións cun número de poboación relativo e con os recursos que máis ou menos nos poden servir, e eu coido, e isto quizáis non son a persoa máis coherente ou máis lóxica para trasladar aquí, pero si empezamos a recuperar esos entornos intermedios será moito máis fácil poder chegar a esos entornos que son máis bucólicos e máis idílicos, pero tenemos que ir paulatinamente, pero sen dúbida a vivenda é clave. Pero non só de bucólico, eh? Vamos a ver, dos 30.000 núcleos de poboación que hai en Galicia, a mitade dos que existen en toda España, non hai ningún solo deles que esté máis lonxe que de 25 minutos dun centro urbano. 25 minutos, eu que tive na oficina en Madrid, en la Castellana, calquera das persoas que traballaban ali tiñan que salir hora e pico antes para entrar a hora, non? Para entrar a hora. Quero dicir que tamén a perspectiva dende que habemos en Galicia, a mellor hai tamén que cambiar. Eu, sabe, Heriberto, hai algunha iniciativa de dotar de actividade económica algúns núcleos de poboación e rehabilitar eses espacios. Eu son un absoluto fanático deso, non? Que non está, neste caso, non está vinculado con unha actividade económica relevante dende o punto de vista da promoción, pero sí que esa reactivación de núcleos de población, dotándoos, evidentemente, unha actividade que poderá ser turística ou non, de traballo industrial, en fin, agrícola, de moitísimas, non? Esa iniciativa, para min, é a iniciativa estrela do territorio en Galicia. Bueno, pois agora si alguén quere preguntar do público, sí, ali hai. Bueno, antes de nada agradecer ao Colexio de Arquitectos pola organización deste acto, creo que tan importante para debatir da vivenda, e creo que ahora nesta última mesa quizás puso o dedo sobre a chaga Javier Garrido cando dixo, claro, e tamén hai promotores que en Portonovo enriquecéronse dunha forma brutal, ou moitos, bueno, en Portonovo, en moitos sitios, non? E que eu creo que ese convenio ou esa construcción da que falaba Plácido antes de está recollida xa na Constitución, no artigo 47 da Constitución é moi claro e di que o urbanismo ten que garantir o dereito a unha vivenda e que hai que loitar contra a especulación e o reparto de cargas e beneficios e evitar a especulación. Por desgraza, pois, o que está pasando é que nos últimos 15 anos, desde a crise do 2007, non se volveu a promover vivenda, non? E eu creo que vivenda pública. E eu creo que o grave problema, porque falaba Ana, non?, de esos colectivos máis desfavorecidos que só poden acceder a unha vivenda si se trata, bueno, vou a usar a palabra dunha vivenda social, dunha vivenda claramente pública, de xestión pública, e que son os únicos que poden dar unha solución de albergue a certos colectivos, non? E eu creo que é unha demanda que hai que facer claramente, non? E creo que, bueno, pois, igual que nos anos 70 ou 80 albergáronse a chabolistas en moitas cidades, bueno, pois nos últimos 15 anos hai colectivos que están desfavorecidos e que non poden contar con esa vivenda social ao seu favor. Creo que hai que recuperar ese consenso ou esa movilización ou esa capacidade de poñer solo público e non vendelo, monetarizalo como se fixo fai anos e que sean as administracións públicas as que construan esa vivenda social. E despois gustaríame facer dúas preguntas, reflexións. Cando se fala moito da vivenda baleira, non? De si hai datos, non hai datos. Bueno, en Santiago, cando eu era concejal de urbanismo, fixéramos un estudio e con boa intención intentamos facer un programa a Viva Compostela que coincidía no tempo con unha xunta similar e con outro que en Barcelona sí funcionou algo millor, que pretendía dar unhas garantías precisamente ao propietario para que pusera a súa vivenda no mercado. Cando fixemos ese programa, según o INE, Había 9.000 vivendas baleiras en Santiago. Segundo os datos que nos puidemos contrastar, pois aquelas que tiñan acometida de auga e de electricidade e un consumo prácticamente nulo de auga, eran as que estaban baleiras e disponibles para alugar, eran 3.000, pois aproximadamente a terceira parte. Aquel programa pois fallou pola movilización. Eu creo que o da Xunta pola movilización, porque o programa da Xunta, por exemplo, para xestionalo desde a Xunta, é moi complexo, porque eu creo que esa movilización desa vivenda ten que facerse a pé de rúa. En Barcelona sí que había un equipo de movilización de vivenda, aquí en Santiago nos quedamos no camiño buscando como facer esa búsqueda activa das vivendas, porque aínda que se ofrecían unhas condicións moi positivas para poñela con seguros de renda para todos os propietarios, bueno, faltaba que a xente se animara a ese paso, non? Entonces, eu creo que ese programa de movilización de vivenda baleira sí que debería de estar en todos os concellos. O digo que funcionaría mellor desde un concello que desde a Xunta, aínda que pudiera poñer a pasta a financiación a Xunta, por estar máis cercano ao territorio. Xa. Bueno, por estar máis cercano ao territorio, non? E creo que esa tampouco debe ser unha liña que se debe de esquecer. E por último, creo que cando falamos de rehabilitación, non? Creo que ahora neste último punto que se falaba, e lanzo un voto a favor da Xunta, do IGVS, que, por exemplo, si fixo algo moi importante que en certos ámbitos falaba ahora Javier, creo que de non sempre a vivenda ten que estar nas cidades, que a veces podemos descentralizar sempre que haxa un transporte público eficiente e que hai moitos sitios, como e digo que desde a Xunta se fixo un programa de compra para vivenda pública en aluguer, claramente en nos cascos históricos, que creo que é moi positivo e que é exemplar. Entonces, a veces sí que se pode traballar nese país que imaginamos, no que non haxa tantas vilas abandonadas, na que podamos facer unha mellor reorganización da poboación, sempre cando podamos contar con transportes públicos eficientes, como pode pasar ao noso país. E perdón, que me enrollei un pouco e era para facer unha reflexión pequena. Vale. Vale. Perdoade os demás porque vamos moi xustos de tempo, así que temos que concluir. Iba a facer Ángel. Ah. Sí. Para que pensedes, digo, o transmitedes a Heriberto. Nos chama a atención que o concepto mesmo de protección oficial é inamovible dende fai moitísimos anos. O sea, por que a xente que non ten cartos se lle condena a non telos nunca? Porque a vivenda de protección sempre vai valer o mesmo. Por que non se move o concepto de vivenda libre a precio limitado, a un precio concreto? Ca intervención, obviamente, pública para que eso sexa así, pero que sexa libre. O concepto mesmo de protección oficial que limita ao financiador, desde logo, ahora mesmo non financia ni un só banco unha vivenda de protección. En fin, tuvo unhas limitacións tremendas e o concepto eu, desde logo que desde que fago casas sempre ha sido o mesmo concepto, a vivenda de protección. Bueno, pois o que decía, iba a clausurar Ángel, pero ten a voz fatal, así que ya que veña o decano para. Bueno, perdoade que non nos estendamos máis para intentar cumplir máis ou menos o horario, retrasámonos un pouco, coa ausencia de Patricia cubrimos un pouquiño máis os tempos, pero queremos pechar xa, que sexa só a primeira destas xornadas, que teñamos máis. Na seguinte seguiremos falando, preocupámonos moito e síguenos preocupando incluso cal é o noso papel como arquitectos, que era o que decíamos dende o principio. Neste momento son unhas xornadas organizadas polo colexio para ver cal é o noso papel neste tema. Plácido dixo: o arquitecto ten que ser mediador de algunha maneira, pero é certo que somos moitas máis cousas. Sobre todo, nós o que queríamos era reivindicar o papel da planificación das nosas cidades. Dixo moi ben Sebas naquela idea da vivenda e o urbanismo, que creo que nos parece moi importante. En Galicia foron destruíndose os equipos adicados ao urbanismo, á planificación urbana durante estes últimos anos. Penso que foi un mal xeral en todo o Estado, pero, dende logo, en Galicia apenas quedan equipos, foi desaparecendo a práctica especializada na planificación urbana. E penso que isto é unha eiva que temos que solventar de algún xeito, porque Reclamaba datos Plácido, penso que é moi importante que os teñamos. Non sei se, como dice Heriberto, os datos deste 2021 son reais ou non o son, pero hai un dato que a nós nos gustaba moito, que de verdad en uso están o 75% dos fogares, se tes en conta o consumo de electricidade. É dicir, que entre propiedade, residentes, alugueiro, turístico e todo eso, úsase nas cidades de Vigo, Coruña, Santiago, 75, en Ourense e en Lugo, ao redor dos 60, dúas de cada tres e tres de cada catro nas cidades máis grandes. Entón, temos que estudiar isto e saber se é un problema de xestión, se é un problema social, se é un problema de planificación ou se é un problema de tipoloxías. E nós nesto queremos seguir investigando, queremos seguir traballando, queremos darlle voz tamén a moita outra xente. Hoxe falábamos, aquí estamos poucos. A idea esta vez foi gravalo. Queremos utilizalo, sacalo despois en redes, movelo, porque pensamos que este debate ten que estar moito máis tamén nos nosos compañeiros e compañeiras, porque o problema da vivenda ten que seguir sendo un problema central da práctica arquitectónica, da práctica dos arquitectos e arquitectas en Galicia. Así que nada máis, moitísimas gracias por estar hoxe aquí, gracias por mostrar visións diferentes que son tan imprescindibles para poder seguir avanzando. Agardamos que na próxima podades estar de novo con nós. Moitísimas gracias.